Moi bons días aos presentes. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de agosto. No punto 1 temos a aprobación, se procede a acta número 7 do ano 26 da sesión ordinaria do 31 de xullo do 26. Algúa intervención? Pois, entón, como non hai, votamos. Sí. O que me falta aquí. Carbón, falta emitir por votar. Non me dá. Ahora sí. Votos emitidos 21, a favor os 21, apróbase por unanimidade. O punto 2 é a corrección de erros do punto 6 da orde do día da acta de sesión celebrada o día 26 de xullo do 26. Tamén pasamos a votala directamente. Votamos. Votos emitidos 21, a favor os 21, apróbase por unanimidade. O punto 3 son os decretos da alcaldía. Señora secretaria, ten a palabra. Dase conta dos decretos do número 635 a 714 emitidos desde o día 31 de xullo ata o día 20 de agosto de 2026. Moitas grazas. O punto 4 é a dación de conta ao pleno do plan de morosidade do segundo trimestre 26. Ten a palabra a secretaria outra vez. Dase conta do informe de tesourería no cal se conclúe que o período medio de pago a proveedores no Concello é de 21,30 días, no Padroado Cultural de 80,33 días, dando un PMP global de 21,65 días. Corresponde ao segundo trimestre do 2026. Moitas gracias. O punto 5 é expediente de crédito extraordinario e suplemento de crédito número 5. Polo que me dicen que falastes de estar. Votamos entón, que ir directamente a votación. Votamos. Votos emitidos 21, a favor os 21, queda aprobado por unanimidade. O punto 6 é a proposta ao pleno da Corporación de cesión gratuita en propiedade dunha parcela coa finalidade de promoción de vivenda. Este é para a Xunta de Galicia para vivendas de protección. Votamos. Pablo, a parcela esta que cedemos é que hai ali un da zonte sanguiña, non? A que hai... É que me preguntaron outro día, eu dixen que era esa ou a que hai ao pé do centro social de Carragoso. Pero a de Carragoso tamén lle ofertamos para lá por se lles interesa. Bueno, que saibades que están ofertadas ofertamos 3 ou 4 e van collendo a medida que teñen disponibilidade. Entón, agora colleron a do Aro de Larín de Riba, agora collen esta, que é para que teñades unha ubicación xusto cando sales do campo da feira, continúas cara a estación de autobuses, e na esquina, máis ou menos, na esquina da segunda curva, aquel solar da esquina, aquele municipal, e é o que ofertamos ali. E é o que estamos cedendo hoxe aquí neste acto. Por unanimidade, señora secretaria, o punto 7, moción do Grupo de Goberno, vou ler por aquí porque aí ponme a mitad das cousas nomais. Moción do Grupo de Goberno para solicitar a Xunta de Galicia que inicie o proceso de declaración do cocido ben ter interés cultural BIC na categoría de patrimonial. Ben, patrimonio da humanidade.
Si non xa, pero espera que quero buscar outra cousa. Ben, neste punto vou a intervir eu. Neste punto vou a intervir eu porque quero explicar un pouquiño como é o proceso. O sea, que o cocido galego sexa ben de interés cultural BIC e que poida ser patrimonio cultural de Galicia, patrimonio cultural inmaterial, é un proceso que é moi longo, que leva varias... É un proceso moi longo que leva aínda moitas actuacións. Isto pareceunos a raíz de que a paella valenciana están tramitando para que poida ser patrimonio inmaterial da humanidade. Eu entendo que a paella ten méritos suficientes e que é o plato fora de España probablemente máis coñecido no mundo e ten suficiente mérito, pero eu creo que o cocido galego, non o cocido de Lalín. O que pasa é que, por que queremos propoñelo nós? Porque entendemos que se algún día se chega a conseguir que o cocido galego sexa declarado patrimonio inmaterial da humanidade, porque, sin dúbida, é o prato máis conciliador que hai no mundo, porque as familias galegas, cando queren ter unha xuntanza, normalmente a nai ou o pai, pero normalmente cando hai unha cousa, unha comida familiar, sobre todo no inverno, pero tamén no brao, facíase e faise moitas veces un cocido. Entón, o cocido é máis con a comida. O cocido, por suposto, que ten unha serie de, digamos, de connotacións que son exclusivamente gastronómicas, pero ao maior tempo, a maiores deso, o cocido é algo que o sentimos como noso de todos os galegos, non só os de Lalín, e que realmente o que facemos con el é convertilo en un prato de hermandade. O cocido, unha persoa sola, é raro que pida cocido. Normalmente pide un grupo ou unha familia. Por tanto, sin dúbida, cando preguntas cal é o plato rei da gastronomía galega, coincide o 90%, porque sempre ten que haber quen discrepe, faltaría máis, o 90% da xente coincide en que o cocido galego, que é o plato rei da gastronomía galega, por encima do marisco e de outras cousas. Iso non hai que lle quitar mérito ao pescado nin ao marisco, pero por encima, cando preguntas cal é o plato rei da gastronomía galega, todos coinciden en que é o cocido. Entón, o cocido, se chegamos algún día a que se declare patrimonio inmaterial da humanidade, será importante para Galicia. Sabedes que ahora mesmo a Xunta está a traballar pola Ribeira Sacra, van alá xa algúns intentos e aínda non se logrou, pero estou convencido que se vai lograr. Eu creo que máis pronto que tarde a Ribeira Sacra será declarada patrimonio da humanidade. Neste caso é distinto porque é patrimonio inmaterial da humanidade. Por lo tanto, o beneficio, entre comillas, de Lalín está en que se o cocido galego, porque non podemos ser tan chauvinistas de pensar que podemos decir que o cocido de Lalín. O cocido de Lalín é o cocido de galego levado á máxima expresión, probablemente, digamos, o cocido galego premium, poderíamos decir que é o de Lalín. E se non é certo, a xente cree que é certo, que eu creo que é certo. Hai outros sitios de Galicia onde sabedes que fan un cocido estupendo, tan bo ao mellor como o noso, pero que ten a fame o noso. Se algún día se declara patrimonio da humanidade, pois Lalín terá un plus de beneficio sobre o resto de Galicia. Por iso, nós desde aquí o que queremos propoñerlle á Xunta de Galicia é que inicie os trámites, porque os trámites son longos e tediosos. E iso significa que é un proceso que, empezando agora, non se daría culminado antes de, polo menos, un quinquenio. Pero, bueno, algunha vez hai que lle poñer comenzado.
E se lle poñemos comenzado, agora, canto antes lle poñamos mellor. Se durante 5 anos non facemos nada, e cando pasan os 5 anos queremos que se declare Patrimonio Inmaterial da Humanidade, pois dirános, mira que hai un proceso que hai que facelo. Entón, este proceso, para que teñades unha idea, primeiro hai que declaralo ben de interés cultural BIC, como no caso de Patrimonio Cultural Inmaterial, réxese pola Lei 5 do ano 2016 de 4 de maio de Patrimonio Cultural de Galicia. Que tipo de BIC sería? O cocido galego encaixaría na categoría de Patrimonio Cultural Inmaterial. Primeiro hai que declarar o BIC, e ese é un tema da Xunta de Galicia. É dicir, prácticas, usos, coñecementos e técnicas transmitidas de xeración en xeración, neste caso, tradición culinaria, rituais sociais, identidade cultural asociada, etc. Quen pode iniciar este proceso? A iniciación do expediente é de oficio pola Consellería de Cultura da Xunta de Galicia. Ou por solicitude motivada dunha entidade, asociación ou institución, é dicir, o noso caso, o Concello pode promover unha iniciativa, pero de que tenga competencia da Xunta de Galicia. Nós propoñemos propoñelo, que é o que estamos facendo, propoñémolo, pero quen ten que leválo a cabo é a Xunta de Galicia. Nós podemos ir propoñer a Xunta que o faga, pero non temos competencias máis alá deso. As fases do procedimento, para que teñades así a grosso modo, moi a grosso modo, porque este é un folio inteiro, é solicitude ou proposta formal, que debe incluir unha memoria xustificativa, descripción histórica, etnográfica, valor cultural, identitario e social, documentación técnica e bibliografía, petición expresa da organización representadas, delimitación do ben, etc. Logo, a incoación do expediente. Iso fai na Dirección Xeral de Patrimonio. Se considera incoa, e se non o considera, non o incoa, pero se o considera, incoaré o expediente a Dirección Xeral de Patrimonio. Logo hai uns informes preceptivos. Estes informes solicitan os informes favorables e motivados de polo menos 2 institucións consultivas especializadas previstas na Lei 5. Logo someteríase a información pública. Hai un período de exposición pública, normalmente son 30 días ou poden ser 60, o que diga a Xunta, e nese período hai período de alegacións, é dicir, durante a exposición a xente pode elucubrar o que considera oportuno. E logo despois, unha vez resolvense as alegacións se as houbera, e hai a resolución definitiva, e a Xunta aprobaría por decreto a declaración como BIC do cocido, a proposta da Consellería competente. Nesto sería a Consellería de Cultura, como antes vos dixe. E despois escríbese, publicase unha vez que a Xunta o declara BIC, publicase no DOGA e escríbese no Rexistro de Bens de Interese Cultural de Galicia. Primeiro paso, declarar o BIC. Segundo paso, a lei establece o procedimento que non debería superar os 24 meses desde a incoación. Habría que demostrar, no caso do cocido galego, para que prospere como BIC inmaterial, sería bo acreditar os seguintes pasos. Tradición histórica consolidada, non habería dúda. Forte vínculo identitario con Galicia, non habería dúda. Ritualidade social, feiras, festas, tempadas de cocido, etc., non habería dúda. Saberes tradicionais asociados, non habería dúda. E impacto cultural máis alado gastronómico, que sin dúbida o ten. É dicir, que iso cumpliría o todo o cocido galego. Existen precedentes. En Galicia son BIC inmaterial, a cultura de encaixe de camariñas, a tradición oral galega, a música e o baile tradicionais e o entroido galego. Por lo tanto, estaríamos a un nivel. Iso, en xeral, é o que hai que fazer. A partir de aí, pasa a seguinte fase, que é xa declarada BIC pola parte da Xunta de Galicia, a fase autonómica, a protección do inventario, a UNESCO, hai que xa dirixirnos á UNESCO, e aí xa entra o Ministerio tamén, e a UNESCO exixe de forma obligatoria que o elemento xa este protegido e registrado oficialmente no seu país de orixen. Por lo tanto, é unha labor que teria que fazer a Xunta de Galicia. Logo, despois de declarar o BIC, inventario, etc., pasa á fase nacional. Na fase nacional hai o filtro do Estado, que é un rollo, pero hai unha lista indicativa e tal. Tamén o ten que propoñer, digamos, o Estado. Tamén ten que o Estado español propoñer. E logo, despois, xa ven a evaluación da UNESCO. Esos son os pasos. É dicir, o importante é que agora empezar a Xunta de Galicia, declarar o BIC, referencialo, poñerlle todos os apetrechos que lle fan falta para subilo ao ámbito nacional. O ámbito nacional facer algo parecido ao que fai a Xunta de Galicia co BIC e facer o seu. É dicir,
Isto pode paralo a Xunta de Galicia, pode paralo a Administración do Estado e, por suposto, a UNESCO que é que ten a última palabra. En todo caso, é un proceso longo e tedioso, pero que se non lle poñemos comenzado, nunca es comenzará. Por iso eu quero propoñer a este pleno a adopción deste acordo para instar a iniciar os trámites para que algún día poida ser patrimonio inmaterial da humanidade o cocido galego, que, como digo, tiría unha connotación importante, neste caso, beneficiosa para a LIN, sin lugar a dudas. Entramos no turno de votación, de intervencións. Mari, deféndelo ti. Carbón. Perdona, Teresa. Tere, tes a palabra. Bueno, bos días a todos e a todas. A nadie se lle escapa que o cocido para a LIN é un dos grandes símbolos de identidade, neso estamos todos de acordo. Que esta é a primeira pedra para poñer a funcionar a ferramenta, pois tamén está claro no corpo da moción. Si ben a esta moción eu sí que lle vexo que xa que é presentada polo grupo de goberno, non é por un grupo da oposición, entón faltalle un pouco de traballo de fondo que debería acompañala, baixo o meu punto de vista, porque vos tedes as ferramentas ao estar gobernando e deberíades usalas, porque aquí pedides a Xunta que faga todo e que elabora as memorias, os trámites dos expedientes e todo eso. Cando con esta axuda tamén debería ir ao millor reforzado xa por os servicios do Concello e non só unha posta a disposición de que nos queremos axudar. Espera un momentiño, Teresa. BIF. Hai eco, debe ser por culpa de... Hai retorno, aquí moito retorno, debe estar moi alta a megafonía. Se lle podes poñer un puntiño menos, que oímonos ben. Continúa, Teresa. Nada, pois o que vos estaba Continúa, Teresa. Sí, o que vos estaba dicindo que o verdadeiramente ambicioso e responsable sería que o goberno viñera xa cos deberes feitos, que estuvera xa unha investigación histórica e etnográfica feita por parte do noso Concello, e así, cando se lle manda o expediente, xa mandalo non só cunha solicitude baldeira, senón que o acompañara isto. Entonces, así, lideraríase xa de forma fáctica, pois isto non sería unha mera transmisión de intencións de poñer ou manifestar a disposición do Concello, senón que xa habería un traballo previo. Eu tamén voto de menos nos acordos cando vostede solicita a Xunta de Galicia que durante a elaboración do expediente conte coa participación de varias entidades, que para min esquécese dun sector fundamental nesto que é o sector primario, porque aquí os gandeiros e os produtores tamén teñen algo que decir e teñen organizacións para poder emitir estes informes, porque se algo tamén nos di a lei que vostede citaba e vostede nos leu é que a UNESCO, para declaralo, sí que ten que demostrarse que ese patrimonio inmaterial son usos, saberes, técnicas mantidos polas comunidades e grupos que vostede nos acaba de ler. E aquí as organizacións gandeiras teñen algo que decir tamén de como se mantivo esa tradición da matanza, por exemplo, dese criado, dese afumado, e como chegou hasta os nosos días este plato. Continúa. Nada, deixa. Como chegou ese plato mantendo a identidade desde tempos inmemoriais, porque vemos como é un plato que realmente sí que ten estes requisitos para poder ser declarado. Nada máis, moitas grazas. Grazas. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Carbón ten a palabra. Ben, bos días a todos e a todas. Para empezar, coincidir ca compañeira Tere, sendo un tema tan potente, con un recorrido tan longo como é a declaración como ben de interese cultural, pois agardábamos que a moción estivera un pouquiño máis traballada, no sentido de presentar todo o contido histórico e cultural que encerra esta proposta, tendo xente no Concello que seguramente pode recoller material e información nese sentido, parece un pouco, non creo que distara moito que
a ChatGPT lle preguntes que faga esta moción, non creo que distará moito de como está plantexada. De todos modos, sen querer faltar ao respeto. Hai que ter morro. Vixe la vosa. A nosa de ChatGPT non leva nada. Nada. Vale. É certo que tampouco leva solo o meu, pero pregúntelle a Inma o tempo que pasou facendo. Creo que non comezou o señor alcalde co mellor exemplo da declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. Creo que aí o equipo do amigo Xosé López Campos patinou bastante. Creo que a moción como está plantexada é tirarlle simplemente o balón á Xunta para que fagan un traballo. De todos modos, dentro do BNG queremos dicir que estamos a favor desta moción e imos votar a favor. Moitas gracias, Carbón. Turno para PSOE. Mario, ten a palabra. Ben, pois, moi bons días. Pois, despois de escoitar a súa intervención, alcalde, é verdad que sí que hai que dar voltas e voltas e voltas para conseguilo. Xa me dixeches que resumías, evidentemente tengas... Bueno, despois sempre nos queixamos de como funciona todo, pois xa vemos que calqueira cousa ten 1000 voltas para levar a cabo. Bueno, boa moción. En primeiro lugar, decir que nós alegrámonos de que o Partido Popular traiga que hoxe esta moción, pensada en Galicia e pensada en Lalín tamén. E alegrámonos porque esquécense un pouco de presentar unha moción en contra do Goberno Central e do presidente Pedro Sánchez para falar de algo que realmente ten que ver con Galicia e con o noso Concello. Bueno, un pequeno tirón de orellas, pero pouca cousa. Bueno, entendemos perfectamente estas mocións, son mocións de carácter estatal, son mocións de partido e son estrategias. Pero nós creemos que un pleno municipal ten que servir fundamentalmente para falar dos problemas de Lalín, das oportunidades de Lalín e de todo aquilo que podemos facer para mellorar a vida dos nosos veciños e defender os intereses do noso municipio. En esta ocasión, sí que estamos ante unha proposta na que merece a pena poñernos de acordo. Evidentemente, concordo tamén cos compañeiros que, bueno, faltan algunhas cousas, pero, bueno, oye, vamos dala por boa e imos votar a favor, faltaría máis. O cocido é o prato galego por excelencia, é tradición, é cultura, é produto, é territorio, e tamén é unha forma de vivir e de compartir. E cando falamos de cocido de Galicia, inevitablemente temos que falar de cocido de Lalín. Parecenos, polo tanto, positivo solicitarlle a Xunta a través da Consellería de Cultura, Lengua e Xuventude e iniciar o proceso, tendo en conta persoas relevantes como patrimonio cultural, representantes do sector gastronómico e, por suposto, produtores, gandeiros e demais. Polo que, cando se trae este pleno unha moción que defende os intereses de Lalín, terános sempre do seu lado. Podemos discrepar en moitas cousas e seguramente seguiremos facendo, pero tamén sabemos recoñecer cando unha iniciativa é positiva e merece o noso apoio. Esta declaración sería boa para Galicia, porque recoñecería e poñería en valor unha tradición que forma parte da nosa identidade, pero sería especialmente boa para Lalín, porque nós levamos moitos anos facendo do cocido un dos grandes embaixadores do noso Concello, e contamos, ademais, cunha feira do cocido declarada de interese turístico internacional dende 2020. Por iso esperamos que esta moción non quede simplemente nun acordo plenario. Agardamos que a Xunta dé os pasos necesarios e que conte cos expertos do sector e que o Concello de Lalín este disposto a colaborar, que non o dubidamos. Dende o PSDG, polo tanto, reitero que votaremos a favor e facémolo dende unha posición de oposición responsable, criticando cando entendemos que hai que criticar, pero tamén apoiando cando se trata de defender Lalín, porque as mocións de partido poden ter o seu lugar, pero os problemas de Lalín teñen que estar sempre no centro deste pleno. E hoxe, por unha vez, creo que estamos, podemos lembrar aquel cartel do cocido de fai moitos anos que decía unidos polo mesmo afán. Nada máis, moitas grazas. Gracias, Mario. Turno para compromiso. Rafael Cuña, ten a palabra. Bo día.
Teño varias consideracións xurídicas, porque como é mes de agosto hai máis tempo e deuseme por preparar, entendo que con máis tempo esta moción. Eu bromeo moito cos meus amigos da costa a diferencia entre o cocido de Lalín e o cocido galego en xeral. Eu sempre digo que a carne, o que comen o cocido coa carne fresca é para salvaxes, e nós comemos a fumada, pero, bueno, sempre digo que o digo medio en broma, medio en serio con eles. Hai varias consideracións xurídicas que me gustaría trasladar ao poñente por se as ten a ben ter en conta. Por exemplo, efectivamente, a Lei 5/2016, no seu artigo 70.4, o que di que se requiere a petición expresa previa das comunidades e organizacións representativas do ben para poder incoar o expediente. Sin embargo, na moción insta a Xunta de Galicia a iniciar o proceso para declarar o cocido galego como ben de interés cultural, pero non exixe nin acredita a petición previa das comunidades ou organizacións representativas do cocido. Como se podería solucionar isto para que o expediente, digamos, vaya con máis forza xurídica? Introducir expresamente que o Concello solicitará e axuntará ao expediente a petición expresa previa das comunidades e organizacións representativas do cocido galego, identificándoas na medida do posible, non? Despois, explicou no ben o alcalde, o Concello pode instar a incoación, pero non pode pedir directamente que a Xunta declare o BIC, porque efectivamente ten que ir pola Dirección Xeral competente, en este caso Patrimonio, que despois traslada a súa resolución ao Consello da Xunta, que é quen ten que finalmente que aprobar esta cuestión. Despois tamén vemos que hai unha afirmación demasiado categórica sobre a UNESCO, que como declaración de intencións está ben, pero a declaración autonómica de Vic non aparece en principio como un requisito formal da UNESCO. Por lo tanto, sería mellor, por exemplo, decir que é unha medida de protección e recoñecemento que poderá contribuir á futura preparación dunha eventual candidatura. Porque, efectivamente, insisto que a UNESCO non existe esta declaración de Vic en principio para poder facelo. Despois, a moción debería identificar mellor o ben que se pretende declarar. Xurídicamente sería conveniente precisar que non se pretende protexer simplemente un plato ou unha receta, senón unha manifestación cultural no seu conxunto. Quero dicir, coñecementos, técnicas culinarias, produtos e formas tradicionais de preparación, transmisión interxeneracional, rituais e formas de consumo, variantes territoriais, dimensión festiva e familiar. Isto estaría moi ben no expediente. A declaración exixe un expediente e informes técnicos, é evidente. Eu sustituiría o de cumpre plenamente estes requisitos por algo como presenta características e valores que justifican... Espera un momento. Federación... Continúa. Sí, digo que dentro dos requisitos para ser BIC, repito, sustituiría o de cumpre plenamente estes requisitos por algo máis, digamos, laxo, como presenta características e valores que justifican a súa consideración como posible ben de interese cultural. E despois, o acordo, para ser máis preciso, estaría ben que incorporara expresamente a comunidades portadoras, persoas depositarias dos coñecementos tradicionais e organizacións representativas do cocido. Dito isto, faltaría máis a mellor das vontades para que isto sexa así. Estivemos falando de se absternos en esta moción, pero creo que estaría ben que fose por consenso elevada a Xunta de Galicia e, ademais, como teño a capa do cocido, é un comendador, pois sería un pouco raro que me estivese en esta ocasión. Condición de comendador que lle amola exactamente a xente que a mí me gusta que lle amole. E entón, polo tanto, imos votar finalmente a favor. Nada máis. Pois moitas grazas. Ben, eu creo que no esencial estamos todos de acordo, e ainda que lle poñades algunhas pegas, é normal, o grupo da oposición teñen que fazer esa labor, e a mí non me parece mal, se eu estuvera no seu sitio faría exactamente igual, polo tanto, sería probablemente máis constructivo que algúns de ustedes, pero sí que lle poñería algúns deberes máis ao goberno. A iniciativa sale froito de que eu xo levo comentado, non pensedes que é a primeira vez que eu lle comento isto á Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia non, os responsables da Xunta de Galicia. No seu momento había que declaralo de interés turístico internacional, foi un paso de xigante, e logo, pois, obviamente, eu xa falei desto en máis dunha ocasión. O que pasa que agora mesmo
estamos, por así decirlo, co da Ribeira Sacra, non se vai meter en danza outra cousa, pero eu estou convencido que a Ribeira Sacra no seguinte intento vai ser declarada Patrimonio da Humanidade, e que non podemos estar con varias cousas á vez. Por lo tanto, vamos a intentar facer as cousas o mellor posible. Eu quero lle dicir a Tere Varela que, home, a vostede collelle na cabeza acaso que non imos estar aí cando somos os promotores da idea. Por suposto que eu, que me diga que esta documentación é insuficiente na moción, como vai ir a documentación necesaria, por favor. Aquí eu creo que se algo teño experiencia en saber como se fan as cousas. Desde o punto de vista político, administrativo, para iso están os técnicos, pero do punto de vista político creo que sei como se fan. Outra cousa é que ás veces salen e ás veces non salen. Por lo tanto, se a Xunta o ten a ben, que espero que sí, hai que empezar a traballar. E non se preocupe que temos suficiente ferramentas para, primeiro, que o Concello de Lalín, como solicitante deste tema, obviamente van nos dar voz, porque a Xunta de Galicia ten que mirar polo conxunto de Galicia, non polo Lalín. O cocido non é un patrimonio exclusivo de Lalín, é de todo Galicia. Fundamentalmente da Galicia interior, pero de todo Galicia. Por lo tanto, a Xunta ten que mirar por todo. E a Xunta é que ten que poñer en marcha todo eso, porque senón eu estou dicindo, estou metendo un dedo nun ollo, estou dicindo como ten que facer. E dirame en patrimonio, oiga, nós sabemos o que temos que facer, terá que chamar ela, non nós, as asociacións galegas. Que ocorre? Eu conozco a todas, e son amigo de todas, por lo tanto, podo facelo eu, pero teno que fazer a Xunta. Quen ten que chamar a todos os colectivos, os sindicatos agrarios, a tal, todo eso ten que fazer a Xunta. Se eu lle digo á Xunta que o ten que facer, por de alguna maneira, casi é chamarlle incompetente. Por lo tanto, é un motivo de que a moción é unha proposta en bruto, que se a Xunta ten a ben sacalo para diante, obviamente, nós axudamos a facer todo o traballo que faga falta. Faltaría máis, sin dúbida, que llevamos a obligar a facer, que vamos a obligar, non, que estamos obligados a facerlle todo o traballo, e creo que eu aí coñezo. Creo que son coñecedor amplio, non digo o que máis, pero un dos que máis coñece de Galicia do tema gastronómico, dito non por min, senón polas propias asociacións gastronómicas, pois identificanme a min como esa persoa. Por lo tanto, todo eso poñereino, todo ese bagaxe, poñereino a disposición da Xunta para que isto vaya a bo término. Señor Carbón, que me diga que podíamos abusar máis do ChatGPT, isto encarguei nun xaneiro. Hai unha persoa bastante competente, que se chama Inma, que estuvo traballando este proceso. Por lo tanto, mire, ChatGPT, eu estuve vendo as mocións que presentamos aquí hoxe. Se algunha se lle ve claramente unha infiltración de grasa de ChatGPT, especialmente a do bloque. Así que eu creo que hai que mirar, é dicir, vos ás veces utilizades, e perdonádeme, pero co refrán sempre teñen razón, dixo yo poto caldeiro, sácate de aí que me luxes. Entón, oye, primeiro mirade que a nosa sí que vos aseguro, parecerá só de ChatGPT, pero non está feita con ChatGPT, eso garantizo eu, porque ademais despachei con Inma non unha, nin dúas, nin tres, nin 4 veces. Ela o que mirou é a parte administrativa como podría ser, que por no camiño ainda van cambiar cousas, sin dúbida. Os señores do PSOE quero agradecerlle, igual que os do Bloque, que non manifestaron o sentido do voto, pero o PSOE sí manifestou. Obviamente eu quero que participe cantos máis mellor. Ainda estaríamos dispostos a meter a Sánchez, como vostede dice, no proceso. Ahora, se cadra o mellor igual non lo jode, bueno, non sei, pero imagínese que de repente pois nos pon algunha condición que é insondable e non a podemos cumplir, pero en todo caso benvido a que Sánchez participe no, pero digo eu que benvido, fuches ti que non tocaches, Mario, fuches ti. Entonces, eu se Sánchez participa nesto e eu ben, eu nada que oxetar, faltaría máis, non se preocupe que eu son razonable. De feito, eu podo lle asegurar que quen nos concedeu, ou asegurolle non, informolle que quen nos concedeu a Feira do Cocido de Interés Turístico Internacional foi o goberno de Sánchez, vale?
no ano 2020, me parece. Entón, polo tanto, a Dirección Xeral do Ministerio naquele momento era Sánchez do presidente, concederonse a internacionalización, polo tanto, nada que obxetar. Canto máis participen, o que quere é sumar, non restar. E con respecto ao que di compromiso, a ver, sin dúbida que cando empeza o proceso, o normal era facer unha comisión na que estemos os que queirades estar, faltaría máis, sin dúbida, eu sempre digo que o que vostede tamén dixo, e é que o cocido é máis que un plato. É un plato, sin duda, pero é unha forma de pensar, unha seña de identidade, é todo un proceso e aquí vai toda a economía. Eu quero rematar, aparte de agradecerlle o voto que van facer a favor, dicíndolles de que, como quero sabelo e quero que haxa unha fiscalización de alguén importante, estou intentando negociar cas universidades, fundamentalmente ca Universidade de Santiago e de Vigo, para que faga un estudio sobre o impacto económico do fenómeno cocido de Lalín en Lalín e comarca, para que se vexa que unha comarca, non só Lalín, unha comarca é moito máis dinámica gracias a un plato como é o cocido e toda a estrutura que ten, porque eu quero que nos diga cantos postos de traballo pode haber directos e indirectos no cocido e quero que iso que teña un sello dunha universidade que faga un traballo riguroso e serio, que, como digo, eu estou mirando ca de Santiago, neste orden, ca de Santiago e ca de Vigo. Sabedes que as universidades, para facer certos estudios, cobran. Entón, eu tamén teño que mirar esa parte, non? Pero, en todo caso, obviamente, como é máis completo e ten unha repercusión en Lalín, pero en toda a comarca de Deza especialmente, pero en todas as comarcas de Galicia interiores. En Lugo fan un magnífico cocido e tamén lle ten un rédito importante. De feito, a min comentábanme os de Lugo que, gracias á promoción que lle facemos de Lalín, que o cocido ano a ano que vai subindo. Entón, hai para comer cocido en Lalín, que veñen moitísimos, pero tamén comen cocido noutros sitios e tamén lle aumentou, dito por eles, que duplicaron as peticións de cocido galego, que non é de Lalín, pero é galego, en prácticamente toda a Galicia interior. Pódolle falar de sitios como Sarria, Lugo Capital, sitios que me dixeron a min que, gracias á nosa promoción, pois que eles que se beneficiaron tamén. Así que eu creo que está todo dito, entón, agora, se queredes, queda un segundo turno de palabra, eu pido-vos a maior brevedade posible, se vos parece. Perdón, estaba xa eu equivocado. Entón, pois vamos a votar e moitas gracias de antemado. Votos emitidos 21, a favor os 21. Moitas grazas a todos e continuamos co proceso e esperamos que algún día que poida ser declarado Patrimonio da Humanidade, entón diremos que un 28 de agosto que se empezou este proceso e que durou X anos, pero que se culminou. Moitas grazas. Imos ca moción do Grupo Municipal de Compromiso por Lalín para a adopción de determinadas medidas en materia de auga. Ben, eu falei co portavoz e co señor Cuíña por este tema, porque tendo en conta a moción que el facía, e que vin máis tendo en conta de que eu vos comentei de que temos unha comparecencia a petición propia de urxencia por urxencia para o tema da auga, todo o que pasou este proceso que pasou aquí en Lalín, eu propoñería ao señor Cuíña, se non ten inconvinte, en que o debate sexa máis amplio, damos máis tempo, falamos do habido por haber nesta moción, e máis eu aproveito para dar as explicacións pertinentes, digamos, facer a miña comparecencia, e damos máis tempo aos grupos, porque son 2 puntos, e despois votamos a moción e a miña comparecencia non é necesaria votar, porque se non ten votación, como sabedes, entón, se non ten inconveniente o señor Cuíña, facemos o debate conxunto, porque senón íbamos repetir a mitad do que íbamos dicir nesta moción, íbamos a repetir na comparecencia despois seguinte. Entón, se lle parece, empezamos con eso. Pois moi ben, perfecto, entón ten a palabra o señor Cuíña. Espera un momento. Perdón, como van a ser os
os turnos, digo... 5 minutos para ti, 3 minutos, como está na moción, para a oposición, que podemos poñer o doble, en vez de 3, 6, e ti, en vez de 5, pois 7 ou 8. Eu mismo 7 ou 8 para a miña comparecencia. Pero entendo que despois se pode contestar a presunta comparecencia, digo, tamén, claro. Que se pode? Teria que haber unha segunda volta para contestar o que vostedes poña na comparecencia, claro. Pois podemos facemos, se lle parece, vostedes pon eso 5 minutos. Os grupos da oposición, os outros grupos da oposición... Contestan a moción. Contestan a moción e despois eu expoño a miña nos meus 5 minutos, 5 ou 7, que para contestar a súa máis a exposición miña, e facemos unha segunda, en vez de haber unha volta, só hai dúas. Facemos unha segunda volta e volvemos a dar 3 minutos, e para vostede 5 e para min 5. Entón facemos as dúas conxuntas. Vale. E falo eu a miña. Vale. Perfecto. Pero entón o que face... Se lle parece, Rafa, a ver, faz ti a túa exposición, fago eu a miña, e despois damos un turno de intervención que en vez de ser 3 minutos que sexan 6. Bueno, dame. Si total, vamos ter tempo para decir todo o que queremos, o sea que a mí parece ben. Acepto calquera fórmula. Aceptamos calquera fórmula, non? Agora sí, fala Cuíña 5 minutos, fala outros 5 minutos, falades vos 3, e en vez de 3 falades 6, vale? E por cerrar Rafa máis eu. E pechas ti. Vale. Ben. Non te apurxe, non votamos a ausencia e xa queda a comparecencia incluída. Queda? Vale, de acordo. De acordo. Tes a palabra, Rafa. Sí, bueno, primeiro unha cuestión. O ChatGPT non é ninguna vergonza, é dicir, é unha ferramenta de traballo importantísima a día de hoxe, e quero dicir, eu antes do verán comín con un preboste que tamén vostede coñece bastante, dos que máis manexan en este país. Díxome que estaba utilizando xa a inteligencia artificial que utilizaba o exército americano hai 10 anos para facer propostas empresariais. Que non o utiliza de hoxe está morto. E na política tamén é importante ir introducindo estas ferramentas. Por iso digo que non sería ninguna vergoña esta cuestión. Bueno, primeiro, dicir que esta cuestión que está pasando coa seca non me estou referindo directamente ao episodio que tivemos en la linde de desabastecemento, senón a cuestión da seca en amplo espectro. É unha cuestión que a miña organización hai moito tempo que ten en riba da mesa, que na pasada campaña electoral fomos parroquia por parroquia falando e advertindo de situacións en un futuro moi cercano que se han producir e que, por desgraza, o tempo, como case sempre, foi nos dando a razón. Consideramos que é unha prioridade absoluta para este Concello nos próximos anos e que calquera que aspire a gobernar este Concello, que estea gobernando ou que aspire a gobernar este Concello, como non teña nas súas prioridades as políticas da auga, seguramente estalle facendo un flaco favor ás próximas xeracións de larinenses, as presentes, pero sobre todo as próximas, porque os episodios de seca está demostrado científicamente que co cambio climático, a pesar de que aínda sigue existindo moito negacionista e indocumentado, viñeron para quedarse, non? E, polo tanto, concellos tan importantes como o de Lalín, que sempre quer estar na vanguarda de tantas cuestións, debería tamén estar na vanguarda das prioridades en canto ás infraestructuras e a política da auga. Esta moción que nos preparamos, que foi consultada con algunha xente que sabe bastante de cuestións medioambientais, trae unha serie de
de propostas de acordos que creemos que son importantes. Si é certo que competencialmente, por exemplo, o Concello, no que son as comunidades de agua de veciños, non ten competencias, aínda que sí que pode facer forza dun punto de vista político, pero queremos que o Concello de Lalín, pois, a día de hoxe, deberíase comprometer a elaborar un plan municipal de prevención da seca. Debería ser un principio absolutamente básico para os próximos anos, para analizar as actuais e futuras situacións de agua. Eu quero lembrar que a propia conselleira Ángeles Vázquez estes días estaba falando de que poderíase comenzar a sancionar, a multar aqueles concellos que teñan perdas importantes de auga. Eu creo que un dos problemas que ten o Concello de Lalín a día de hoxe, seguramente porque alguna infraestructura xa ten demasiados anos, ten perdas importantes de auga, non? E que tamén o traballo en cuestións tan importantes como é o potencial das augas subterráneas, o aproveitamento de aguas residuais, por exemplo, todas as que fíxose o tanque de tormentas, non? Pois a agua, por exemplo, do tanque de tormentas debería poderse utilizar para cuestións como baldeo, reciclaxe, regar parques, etcétera, etcétera. Non sei se medioambientalmente é posible ou non, pero quero decir, pero a teoría sería isto se a agua fose tratada convenientemente. Pero despois da depuradora. Despois da depuradora, evidentemente. Por eso a EDAR ten que estar capacitada para poder facer isto. As políticas de aforro de agua para os próximos anos ou facemos eso ou imos ter un problema importante. Despois hai que elaborar un plan de infraestructuras de abastecemento do rural que eu se me volvese a presentar, non é o caso, levaría no meu programa electoral a quen se presente nos próximos anos. Eu invito a que valoren isto, pois a creación de novos depósitos de agua, de almacenamento de agua. Estamos traballando, elevamos para o acordo dos orzamentos varios depósitos que están precisamente Miguel Medela e Raquel traballando, estiveron antes do verán e agora están esperando, creo que o enxeñero se incorpore despois das vacacións para continuar con estas cuestións que consideramos importantes, a ampliación ou mellora dos depósitos xa existentes, a mellora e modernización das traídas veciñais. Xa sei que aquí non hai competencia, pero seguramente poderíase abrir algunha liña de subvencións precisamente para que se poida facer este tipo de cuestións. E despois hai unha cuestión que eu creo que falamos tanto o Partido Socialista como Compromiso no seu momento, que non é entendible que a día de hoxe a empresa que ten o contrato de agua non teña digitalizados os datos para saber en cada momento por onde pode haber fugas, por onde pode haber exceso. Espera un momento, sí, tranquilo. E como sempre digo, como estou de saída deste Concello, hai determinado tipo de cousas que non me molesta a día de hoxe abrir determinados melóns que a mí me molestan especialmente, e me consta que a máis xente deste pleno lles molestan especialmente, que o auténtico terrorismo que están facendo algunha xente coa cuestión dos xurros, non? Que pasan absolutamente de todo, e que aquí, cando caen 4 pingas de agua, xa comezas a ver a determinadas persoas polo rural saindo co purín e cos xurros facendo o que lles dá a real gana. Eu quero lembrar que iso está regulado por lei, as sancións. Algún día neste Concello haberá que abrir o debate sobre o que fan poucas, pero algunhas persoas que pensan que o rural é deles, que poden facer o que lles dá a real gana, e que habrá que algún día poñelas en cintura dende un punto de vista legal. Por suposto, non me refiero a ninguén que este en este Concello, porque en todas as parroquias, en absolutamente todas as parroquias, todos sabemos quen funciona deste xeito. Sabémolo de sobra. E, polo tanto, queremos que esta moción, non a digo porque a traia o meu grupo, porque este traballada, eu creo que a fondo para buscar solucións cara ao futuro, pero debería ser unha das cuestións máis importantes para os próximos anos para este Concello. Eu creo que montar unha comisión de seguimento entre empresa e Concello na que puntualmente o Concello reciba información por parte da empresa, que ao final é a responsable porque ten un contrato, se fose público o contrato de aguas, é unha cousa, pero non está municipalizado, está privatizado, e, polo tanto, a empresa debería dar contas ao Concello en esta mesa mensual de todos os datos para finalmente non levarnos sorpresas. E calquera persoa con 2 dedos de frente debería decir en este Concello que necesitamos seguramente outra captación, donde sexa medioambientalmente posible.
Eu non digo facer burradas medioambientais, a miña mentalidade é exactamente a contraria, senón protexer o medio ambiente, pero está claro que para unha población de 15.000 habitantes, 12.000 habitantes, seguramente os medios actuais pudesen chegar, para unha población de 20.000 habitantes e a flotante que podemos ter nos próximos anos, eu creo que necesitamos outra captación que cumpla con todos os requisitos medioambientais establecidos pola lei. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Rafa. Agora, despois, no segundo turno, xa o dis. Ben, pois, comentarlles, primeiro, que a moción do señor Cuíña, eu vexo a caída cos temas que están ahora mismo de actualidade, que as infraestructuras de auga si van ter un futuro necesario e obligatorio para todos os concellos que se precien de dar servizos de calidade aos veciños, sin dúbida, neso estamos. Outra cousa é que gobernar é máis difícil que dicir o que hai que facer, porque topaste con unha serie de contratempos cos que non contas e que sempre hai. E vostedes que foron goberno, pois estou convencido de que saben perfectamente ao que me refiro. Eu quero comezar dicindo, con respecto á miña comparecencia, que para nós é unha prioridade absoluta o tema da auga polo que representa para todo. Sin dúbida, é unha prioridade absoluta e como tal, así o estamos e o imos tratar. Ás veces, cando ocurren cousas como as deste brao, é necesario, e aínda que é un hándicap grande, tamén che dá, digamos, unha pauta de como tes as cousas. Por lo tanto, moitas veces, cando ocurre un problema grave como este, pois vale para arreglar certas cousas que, do contrario, quedarían sin arranxar. Ese é o único que ten de bo as crisis. O resto é todo malo. Pero as crisis teñen de bo que te posas pilas para arreglar o problema, para que non volva a ocurrir no futuro, e, sobre todo, para planealo a moitos anos, cousa que xa nós andábamos. De feito, eu comunícolles que a auga do río Asneiro non chega para o crecemento de Lalín, pero isto eu xa sabía hai moitos anos, por iso, no seu momento, propuxen a Xunta de Galicia facer un bombeo de outro río. Naquel momento había que escoller entre o Deza e o Asneiro. Valoráronse as dúas ofertas, coller o Deza na zona da Ponte dos Cabalos, coller ali un bombeo, ou facelo antes da praia fluvial de Vilatuxe, que a auga tiña moita calidade. Ganou, porque a Xunta de Galicia, así houve mellor a Augas de Galicia, a opción do Pozo do Boi. Bueno, antes do Pozo do Boi. Esa foi a opción que ganou, e, por petición do Concello de Lalín, a Xunta Augas de Galicia xa fixo o proxecto. O proxecto está totalmente feito, redactado e acabado. Listo para someter a información pública. Simplemente o que non ten, de momento, é financiación. É nese no que estou traballando. En que ese proxecto, que significaría meterlle auga dos dous ríos, e encima meterlle unha auga de moita calidade, como é a de Vilatuxe, porque ali onde se fai o bombeo, antes da praia fluvial, pois a auga prácticamente é potable, porque ven toda polo medio do monte. Aínda non ten contaminación de residuos orgánicos motivados normalmente pola pradería, etc. Entón, a auga ten moita calidade, no brao non chega, xa o sabemos, habría que bombear dos dous ríos, pero no inverno, que ás veces hai ali enchentas moi grandes, seguro que saben dous concelleiros daqui desta corporación, prácticamente podríase bombear a auga os meses de inverno casi toda de Vilatuxe sin problema, e encima tería unha auga con moita calidade, necesitaría moito menos tratamento que a que se está bombeando desde o Asneiro, que, como saben, nace en Dozón e trae bastante carga orgánica. Entón, experimentaríamos unha calidade importante na auga. Por lo tanto, nós aí facemos os deberes e estamos traballando neso, señor Cuíña. De feito, a min o único que me queda de todo ese proceso é convencer a Xunta de Galicia para que lle dé prioridade e o meta para poder facelo, para poder facer o proxecto que está feito e que ascende
entre 6 e 7 millóns de euros. Está sin actualizar. Sí. As nosas fugas tamén, vale a dicirlle que a media de Galicia nos estamos bastante por baixo da media. Que ocorre? Hai fugas como en todos os alcantarillados. Hai algún concello, dicía a conselleira, que chega hasta o 70%. Hai concellos que chegan ao 70%. Nós, obviamente, estamos moito por baixo do 50%. E aínda metemos toda a auga que gastan os edificios municipales e o rego. Por lo tanto, nós estamos nunhas perdas razonables, porque nós en rego, que agora está suprimido, pero gastamos moita auga, e os edificios municipales, algúns como o Lalín Arena, quedaríase asustado da auga que se gasta ali. Quedaríades asustados da auga que se gasta ali. Obviamente, iso non figura na contabilidade da empresa, porque os edificios municipales teñen auga gratuita. Entón, as perdas non é só a facturación, é a facturación menos o que non é facturado, pero aí está a que se perde pola propia rede, por fugas que hai, e máis a que consume o Concello de Lalín en todos os departamentos, en todos os edificios, no campo de fútbol, no Concello, o Lalín Arena, que é o que consume máis da mitade, etcétera, etcétera, porque a piscina, etcétera, etcétera, que a piscina me refiero municipal, que hai que lle renovar a auga con bastante tempo, con bastante cantidade. Por lo tanto, nós aí estamos dentro do razonable, claro que hai que corrixilas, pero para iso hai que detectalas, e logo dicir que eu quero, non veño aquí nesta miña exposición a convencer a todo o mundo de que somos infalibles, ni moito menos. Tampouco trato de defender que se fixo correctamente o 100%, porque non é certo. Si veño a poñer en valor a resposta dada, polo pronto, que, digamos, en canto tuvemos constancia, puxémonos a traballar todo o que poidemos. E eu aí quero agradecer, darlle as grazas aos técnicos municipales e aos concelleiros que estiveron implicados, especialmente a Pepe Primo, e tamén que desde o minuto 1 a empresa, obviamente, pois sí que fixo unha alarma e sí que estuvemos en conxunción a empresa e o Concello traballando para solucionalo o antes posible. Tamén quero agradecer a comprensión do pobo de Lalín, que inda que moitos se queixaron moito e amargamente, é entendible, entendo perfectamente, pero digamos que foi unha queixa dentro do razonable. Ti, cando chegas á túa casa e abres o grifo e non bota auga, pois é unha contrariedade que, obviamente, é superior a calquera outra. Se che falta a luz ou a auga, é algo especial. Se a depuradora funciona mellor ou peor, non lle preocupa tanto, porque iso motiría unha multa ao Concello. Pero se non hai auga e luz, realmente a xente ponse dos nervios e é entendible. Por lo tanto, eu aí quero agradecer a comprensión da veciñanza de Lalín, que dentro do que cabe foi moi comprensiva connosco. E tamén quero poñer en valor a transparencia que afrontamos o proceso, porque criticannos algúns que non demos información suficiente. Cando o día anterior á noite soubemos de que había un problema, que os depósitos non tiñan suficiente caudal e que se había consumido máis auga da conta e que íbamos a ter un problema grave, nós sabíamolo. Pero o Consello Técnico foi non o comentar hasta a mañán siguiente, porque no proceso anterior que había pasado, que ocorre? Que cando ti informas de que hai un problema na auga, a xente que o ten a copia, e o problema convírtese no doble de problema. Por iso non o dixemos á noite, para que a xente non empezara a encher garrafas e incluso a bañera para ter auga na casa, porque iso incrementaría o pico de consumo unha barbaridade. Foi un motivo, foi un tema técnico, non é que nós non nos superamos, ni non quixéramos dicir, pero se poñemos nas redes o día anterior á noite que temos un problema de auga e que vamos ter unha restricción, aquela noite dispararía esa auga, non teño ninguna dúbida. Eso foi un motivo porque hasta a mañán siguiente non o dixemos. Non polo que non nos superamos. Por certo, toda a noite traballando como negros e sin dormir, E dous concelleiros estuveron aí ao pé do cañón e, como digo, especialmente Pepe Primo, que lle quitou moitas horas de sono. E a partir de aquí, comentar que se encargou o informe á empresa. A empresa fixo un informe, tédolo vos, pasamos vos copia,
do informe que nos dou a empresa. Obviamente, as empresas é como ti cando vas a declarar, non vas a declarar en contra túa. Ti cando vas ao xulgado a unha declaración, en contra túa non vas a declarar. Entón, a empresa tampouco se inmola moito no seu informe, pero eu quero decir con isto que a concesionaria estuvo á altura no sentido de que, en canto que se tratou a gravedade do problema, fixo que estaba nas súas maus. O fallo dela que foi non haber detectado a tempo. Aí sí que é un fallo da empresa, porque a opinión deste informe, o que apunta, eu lino de pé a pá, apunta certas conxunturas e responsabilidades alleas, que as hai, pero non acaba de aclarar algúns interrogantes. Por exemplo, como se gastaron 1.500 metros cúbicos de auga porque se produxo ese pico, non aclara nada de consumo, e tampouco aclara que os sistemas de alerta non funcionaron. Os sistemas de alerta da empresa non funcionaron porque cando o depósito está moi baixo, ten que funcionar de outra maneira. Pero digamos que dentro de que foi unha crise importante que eu non quero minimizar, porque eu podo asegurar que eu pasei francamente mal, ou mellor non tanto como a Pepe Primo, pero pasei no mal. Non é justificarme ni moito menos, pero todos necesitamos uns días de descanso. Eu había collido eses días de descanso. O lunes marcheime a Portugal. O lunes houve comisión do Senado polo tema de Ceuta e desde Madrid marcheime a Portugal. Estaba ali en Portugal co hotel pagado e ao día seguinte tuve que virme porque non me quedaba outra. Non vou a mencionar a Sánchez, Mario, non quero meter a pata porque estou intentando ser constructivo. Eu agarrei e vin que era un problema que non tiña fácil solución, porque o problema é que a auga non se podía bombear máis. Se puderamos bombear máis auga, non había problema, pero non se podía bombear máis. Entonces, era unha coyuntura complicada que solventou o mellor que se pudo, e agarrei e viñeme pa aquí, estuve ao pé do cañón, e, bueno, xa collerei eses días de descanso cando poido, se poido, e senón, pois ninguén me manda, ninguén me obliga a ser alcalde. Concluindo, que a miña intervención, decir que tamén apuntaba o señor Cuíña, nós temos unha moi boa auditoría do sistema dos sumidoiros. Encargou unha Xunta de Galicia, pagou daquelas 300.000 euros e fíxose un análisis exhaustivo de todo o alcantarillado de Lalín. E nesa fixo a empresa serie, e nese documento, onde aparece unha auditoría exacta de como están os pozos, etc., e o que hai que cambiar, que faltan moitas cousas por cambiar e que habrá que cambiar, e é onde saía que había que facer unha nova depuradora moi potente, de última xeneración, para que consuma menos da que temos, porque a que temos encima consume moito, é unha depuradora de última xeración, e un tanque de tormentas, porque senón a depuradora, inda que sea moi boa, se non hai un tanque de tormentas que vale, señor Cuña, para que cando hai tornadas a copiar auga, pero esa auga ten que pasar pola depuradora. Non podemos bombear... Eu preguntei, mira, e desde ali non podemos poñer un equipo de bombeo e que bombee polo menos para regar os xardís. E dice, non, porque a auga esa ten que depurala. O que fai... Por eso, pero aí o que fai o tanque de tormentas é que cando ve unha enchente de auga acumula a cantidade e logo vai soltando aos poucos para non matar o biolóxico da depuradora. Por lo tanto, ese é o que apuntou esa empresa, fíxose o tanque de tormentas, fíxose o colector principal, faltan aínda por facer colectores secundarios, e faise a depuración, e vaise facer a depuradora. O proxecto xa está encargado pola Xunta, está o facendo a mesma empresa que foi a que ganou o concurso Serie, que é a que fai o proxecto da depuración, que foi a que fixo o proxecto do tanque de tormentas, e que é a que fixo o diagnóstico. Pero da traída de augas, como non tiñamos problema, non fixemos un análisis. Por lo tanto, eu mércores teño a primeira reunión para encargar unha auditoría para que nos digan na traída de augas que problemas hai, porque é certo que a traída de augas meténdolle o bombeo, en teoría chegaría auga para 50.000 habitantes ou máis. Podíamos duplicar a población de Lalín co bombeo de Vilatuxe. Pero hai que mirar que é o que temos e como temos en que condicións está, porque algunhas cousas son vellas e están moi obsoletas. A potabilizadora fixose inauguraína eu xa sendo o alcalde no ano 95, creo que foi, fixose unha potabilizadora nova e de alta capacidade, e os tanques
a medida que fomos implementando a auga, porque hai que dicir que nós aí fomos un pouco quixotes. E é que para dar a auga cada paso máis, había o tanque central de Lalín. Fixemos un pequeno no medio, vale? Con iso demos de auga a 6 ou 7 lugares, pero a xente seguiría pedindo auga. Hai forma de darlle auga? Facemos un tanque na cima de todo, e fixemos o último tanque na cima de todo. E con iso demoslle auga a prácticamente... eu simplemente quero que fagades unha reflexión que algo tuvemos que ver nese tema. Lalín ten 350, que eu quedei abraiado, non o sabía. Temos 350 kilómetros de rede de auga. 350 kilómetros, que non é broma, É dicir, é a distancia. É dicir, se puñeramos en fila, podíamos ir cun tubo de Lalín a Coruña, da Coruña a Vigo, de Vigo a Ourense, e volver a Lalín. Podíamos bordear toda Galicia co que é a nosa rede. Non creo que ningún concello, ou moi poucos, teña unha rede tan extensa como a nosa en Galicia. Eu creo que somos o concello que a rede máis extensa. Por eso, cando se baleira, por eso non se pode deixar baleirar, enchela, nalgún caso, tarda 2 horas, porque temos o problema de ter demasiada rede. E fomoslle dando auga a todas as aldeas. Por eso, salvo para a zona de Maceira, que non sube por culpa de rodelas, temos auga pola carretera de Lugo, chegando hasta máis alá, prácticamente ao límite do concello. Pola carretera de Brántega chegamos a Pali e Rodís, ao final, xa no límite con Golada. Pola carretera de Cruces chegamos a Goleta, o límite xa con Lalín, o límite xa con Vila de Cruces. Pola carretera do Corpiño estamos parados no Chirme do Ave, pero estamos en condicións de meterlle a Anzo e a Corpiño o día de mañá, que agora mesmo teñen traídas particulares, moi boas, por certo, a de Anzo e mala do Corpiño, pero que se algún día lle fai falta, solamente estamos cos permisos do Ave, témolo parado, a tubería está parada no puente de Ave, ali en Noceda. Pero tamén vamos chegar ao límite noso, podemos chegar hasta Devesa, o límite noso con Cruces. Pola carretera de Santiago chegamos ao límite con Silleda, chegamos ao fondo de Prado. Pola carretera de Vilatuxe chegamos a Vilatuxe hasta o límite con Silleda. Pola carretera da Xesta chegamos ao último pueblo da carretera de Xesta e Vilanova. Pola carretera de Catasús fixemos un ponte, un tanque en Celemín, que é o terceiro, o que tamén bombeamos, e damoslle servicio prácticamente a case todo Catasús. É dicir, non hai ningún concello que teña unha infraestructura tan densa como a nosa. E nunca colapsou, pero claro, cada paso consume máis, porque a xente tamén temos que ser razonables e facer máis aforro de auga. Entón, agora mesmo, a auga que temos no río, digamos que as previsións de futuro é insuficiente o río Asneiro, porque os dous pinchazos están no río Asneiro, un en Botos e outro no Pozo Negro, polo tanto están os dous no mesmo río, e do que se trataría é de suplementar un novo bombeo desde o río Deza, polo tanto serían 2 ríos os que aportan ao caudal de Lalín, e creo que chegaría auga absolutamente para todos. Pero que chega auga para todos non significa que se poida utilizar para temas individuos, porque sabemos que hai algún fraude, algún xa se detectou, ou hai algún fraude, sabemos que hai algo de perda na rede, pero detectouse algunhas que se detectaron foronse arranxando, sabemos que hai consumo de animais, pero hai que consumir, é dicir, se algún sitio de animais utiliza para consumo, pois que a utilice para consumo dos animais, pero non a mellor para botarlle ao estercolero, por poñer un exemplo. Ali terá que ter nunha cuba, pero para o consumo dos animais. E sabemos tamén que a xente, a pesar de que está prohibido, hai quen utiliza para regar. Por certo, eu podo dar fe de que xa nesta crisis, cando algún vin regando, pois, encima coñecido, pois, lle chamei a atención, dixo, supoño que terás un pozo de broca. E dixo, claro que o teño, pero se non o tuvera igual, que eu pago a auga. Que pagues a auga non che dá dereito a utilizala para regar. Pero hai esa mentalidade, como tes un medidor, un contador, é que eu pago a auga. Aínda que metamos a auga de Vilatuxe, sin dúbida hai que racionala. Por lo tanto, eu mércores teño a primeira reunión cunha empresa especializada e máis que con Augas de Galicia, que lle pedín consello e axuda para facer unha auditoría de como está o marxen do que di a empresa
digamos, é para ver se o que di a empresa é suficiente, insuficiente, se está ben, se está mal, e tamén para ver un pouco, digamos, que cada pau aguante a súa vela. E, polo tanto, esa reunión, que, como digo, é o día 3, voulle propoñer, bueno, eso é a reunión que teño o mércores, é dicir, o mércores que ven. Esa empresa, ou sea, esa xente que vai vir especializada, é que me vai dicir como teño que facer a auditoría, porque quero que facela, como temos a do alcantarillado, quero ter unha de auga de saneamento. E, por último, pois, quedamos de fazer unha reunión de seguimento, tócanos o día 3, que a empresa, a Coadeza, voulles a propoñer que a xente que tuvo este percance, porque non todo o Lalín se quedou sin auga, do medio para baixo o Lalín tuvo auga, entón a xente que tuvo este percance, voulles a propoñer unha rebaixa, voulle a propoñer que lle faga unha rebaixa no recibo, para compensarlle modestamente algo, os hándicaps que poidan ter, a todos aqueles que obviamente, que quedaron sin auga e que tuveron un perxuicio. Por lo tanto, buscaremos un sistema, xa o faremos público, eu voulle propoñer á empresa, non sei o que vai dicir a empresa, pero espero que acete, e todos aqueles que tuveron un perxuicio, porque eu sei que, por exemplo, houve peluquerías que non puderon lavar, houve algún restaurante da zona alta que non pudo dar comidas, etc. E, polo tanto, esa xente tuvo un perxuicio, e houve particulares que tamén tuveron o seu perxuicio. Entón, abriremos, probablemente, en canto que chegamos a un acordo coa empresa, diremos que imos facer cal vai ser o sistema para que a xente que lle tuvemos un perjuicio, pois, polo menos, facerlle un detalle no sentido de que é unha forma de pedirlle disculpas. Por lo tanto, bonificarlle o recibo do seguinte mes ou como sexa, vámoslo ver, porque eu sin falar ca empresa que yo vou propoñer o día 3 non quero aínda botar cartos ao aire, porque obviamente a empresa poderá dicir que sí ou que non, eu vou propoñer, e se di que sí, que espero que diga que sí, pois sin duda facerlle unha proposta no sentido de que a ver como facemos, non? E cando sepamos, pois eu comunicaremos oportunamente. Ese é todo o que teño que decir con respecto ao tema do tal, e agora o tema da auga, que foi, como digo, un problema grave que non eximo a responsabilidade tanto nosa, na parte que nos toca, como da empresa, pero que, lóxicamente, que o que queremos é que non se volva a repetir, porque realmente é moi incómodo. A xente sufre especialmente cos cortes de luz e de auga, especialmente. O resto é máis pasable. Vou a empezar cos turnos de palabra. Ten a palabra Teresa Varela. Nada, en canto á moción, dicir que estou de acordo e que anuncio o meu voto a favor. A realidade de Lalín é máis tozuda, inadmisible e sangrante, cao que se plasma cando se redactou de forma previa esta moción. E iso evidenciase a que onte nos deron traslado e nas comisións se nos anunciou que iban a traer, bueno, nas comisións dixéronsenos que iba a comparecer o alcalde. Onte, cando nos chamaron desde o gabinete, dixéronos que nos daban o informe para que pudéramos analizalo. Se ben é certo que tamén o alcalde, que xa ten experiencia e moita, sabía que se lle iba a pedir unha comparecencia ou un pleno extraordinario. Entonces, faríase doutro xeito a comparecencia, porque eu isto non o vexo unha comparecencia, vexo unha exposición do alcalde enmascarada detrás de un informe. É a miña percepción, que nos estuvo falando de forma moi correcta, que puxo encima da mesa cousas que todos sabemos, pero que non lle aclarou a nadie, ou a min, polo menos, ningunha cuestión. Analizando este informe, vemos que a Coadeza, como decía o alcalde, que fai un informe ad hoc, que decir, pero a min sí que me chama a atención a osadía dese informe e que o alcalde non nos reprendera, dicindo que é unha afectación puntual ao suministro en determinadas zonas do municipio, porque sí, a afectación foi puntual. Pero que lle parecerá ler ou escoitar isto aos nosos veciños? Porque de puntual 30 horas sin auga nun piso mínimo na que cada un na súa casa ten unhas circunstancias
moi concretas, pois creo que, non sei, parece como unha pequena falta de respeto. Tamén despois vemos o informe cunhas gráficas, queda moi bonito, é moito máis visual, pero estes cálculos hidráulicos pois ocultan para min datos, porque aínda que si os temos porque, bueno, pois sale un concurso da auga, ou ben porque sacastes na prensa os litros que se consumían, 4 millóns ou 5, dependendo da estadía no que estuveramos, que eso saleu na prensa estos recientemente, pois sí que non interlazar todo, pois eu sí que o voto de menos. Ademais, fálasenos de que se perderon os 1.444 metros cúbicos, dásenos unha cantidade concreta, pero non se nos di, se é un informe, deberíase nos decir exactamente e sinalizar onde van, como van, e o señor alcalde agora na súa exposición tiñanos que haber dito o que vai facer respecto a isto ou que lle vai pedir á empresa concesionaria ou que consecuencia. Para min, ocultar este tipo de datos, pois, evidencia que non se quere dicir de forma clara o que aconteceu, como aconteceu e como se solucionou. Despois, decirnos que aquí a catación de Catasó se realizou como unha actuación de emerxencia, pero que, bueno, o informe tamén nos di que xa estaba prevista, si xa tuvemos cortes de auga, si xa tiñan previsto e se sabían que iso era un xeito de arranxalo, a miña pregunta é por que non se fixo antes? Por que non se fixo isto dentro dun mantemento ordinario? Por que vemos palas traballando ese mismo día? Por que isto, a ver, ten que se levar a correr porque temos unha situación, entón ten que se facer porque é o momento de facelo, pero se xa o coñecían, por que non se fixo? É a pregunta, é dicir, que ese momento había que facelo é porque non nos quedaba outro remedio, pero porque non se anticiparon. Despois, sí que nos chamou a atención a imaxe dos camións cisterna, porque si ben é certo que os camións carrexan para despois depurar, pois sí que tamén que os camións que tuveran outra imaxe que dirá como unha certificación sanitaria de que o que se estaba transportando é un líquido que se vai a dedicar ao consumo, bueno, pois creo que a imaxe era máis tranquilizadora, porque si é certo que cando as fotos dos camións empezaron a circular, e eso era previo á depuración e era unha solución, bueno, pois sí que tamén hai cubas pois que con un pouco de imaxe tamén tranquilizamos e non axudamos a contribuir a esa intranquilidade. Despois, tampouco no informe, claro, non asumen o que usted decía, que non lle funcionaban os sistemas de telecontrol ou que nadie estaba a cargo de facelo, porque senón isto durante 6 horas xa se houberan anticipado. É dicir, para min ese informe tamén o obvia. Entón, usted dicíanos que se informou o Concello antes e que non informaron para non facer a copia. É certo, cando se nos di que se van cortar a auga, todo o mundo acopiaría a auga. Pero eu creo que desde que se cortou hasta as 3 da tarde pasaron 15 horas. Desde o Concello púdose haber feito un comunicado moito antes. Porque, ao final, esa desinformación tampouco non xenera nun clima, como ben decía o alcalde, que cando nos cortan a auga ou a luz tamén se pon encima da mesa, ou polo menos a que lle fala ten esa sensación do vulnerables que somos cando nos faltan estes recursos, porque vímolo cando nos faltou a luz e vímolo agora ca auga, que son para min elementos esenciales, pois eu voto de menos que non se informara. É dicir, a min chamouseme desde o gabinete ás 3 da tarde, e dos grupos das aldeas xa chegaron informes antes. Se queres deixo pasar da intervención, como queiras. Non, porque aquí deixe deus turnos xa, interven xa. Vale, pois non podo volver despois. Non, pero pregúntame o que queres que eu vouche responder. Eu tomei nota das cousas que considero responderche. Vou tomar a nota de todo. Non, é que o problema non é só perder en tempo, é que se fora unha comparecencia, a comparecencia sería pregunta-resposta, co cual
esa resposta ao mellor formularía outra pregunta. Aquí estamos realmente facendo un debate de un punto que mete o Goberno, como a calquera outro punto, e se non a señora secretaria pódeme corrixir neste... Pero que queres volver a intervir entón? É que xa que non é unha comparecencia, porque usted non está facendo unha comparecencia con preguntas... Non hai problema. E turno para bloque? Tes a palabra, Carbón. Sí. Ben, nos imos a votar a favor da moción de compromiso. En la LIN hai un problema de abastecemento. Creemos que é un problema non de falta de recursos, senón de xestión de recursos. O gallá outros concellos gustaría ter os recursos acuíferos que ten la LIN, non teñen os problemas que estamos a ter. En ese sentido, pois creemos que a moción de compromiso está ben plantexada, a caída, e por iso imos votar a favor. Despois, co problema que houbo e a xestión do problema, pois hai dúas partes, a que atañe a empresa e a que atañe o Goberno. No que atañe a empresa, pois só dixeron aquí, só dixo a compañeira Tere, o informe... Como informe non di realmente moito. É unha acumulación de datos, non explica onde foron a parar esa cantidad inxente de auga, como dicía o alcalde. Pois aquí debería haber unha investigación importante porque non é baladí. E despois, falaba vostede do tema de como xestionar a información do problema. Vostede di que se informa a xente de que hai un corte de auga e que están xestionando o problema, a xente vai a copiar auga, evidentemente. Pero tamén o faría cando informaron, 15 horas despois, e o problema seguía aí. Seguía habendo un corte de auga. Nese sentido, como decía a miña avoa, que en paz descantes, parece que vostedes sempre teñen o as para matar o tres. Ou falaba vostede de establecementos de hostelería, de peluquerías, que se atoparon un problema no seu día a día e non tiveron resposta. Pudo haber problemas de electrodomésticos estropeados, houve negocios que non poderon facer o seu turno de ceas, por exemplo, dunha maneira regular. Creo que o deber do Concello era informar, eso dese modo o pensamos o BNG. Creo que os medios públicos están para iso, para informar e non para facer propaganda, para anunciar unha convocatoria dunha manifestación dentro dunha semana, ben que apuran, pero para informar que o que para debería estar os medios públicos, pois non o fixeron, e creemos que aí se equivocan. Creo que o problema de la LIN, como informa algún experto, non é de facer outra captación. Primeiro, sobre todo, é arranxar os problemas que ten o sistema para mesmo. Creo que había que empezar por aí. Perdona. Vale. Digo que non é que non haxa que facer outra captación. Creo que o problema había que comenzalo, primeiro, xestionando o que xa temos. Creo que aí, agora mesmo, o sistema, nunca mellor dito, ten moitas fugas. E tamén creo que había que ser máis duros e máis contundentes cunha empresa que está recibindo unha importante cantidad de cartos públicos para o bo funcionamento do sistema. Por poñer un exemplo, noutro concello, aí atrás houve un problema dun apagón, o seu partido nese concello exixiu que o concello abrira unha ventanilla para recoller queixas e problemas dos veciños por ese apagón. Pois non estaría mal que vostedes abriran esa ventanilla de atención a afectados polo corte de auga. E nada, dentro do NVG nos estamos abertos a axudar no que sexa factible para aportar solucións a un problema tan importante como é o da auga. Nada máis.
Gracias, Carbón. Turno para o PSOE. Ten a palabra Alba. Bueno, bo día a todos e a todas. Antes de nada e de comezar, eu espero que sexa un pouco benévolo co tempo, máis que nada polo tema que se está a tratar. A Teresa de Illo doble, a Carbón tamén. Sí, no, bueno, pero digo porque aparte nós teríamos dúas intervencións na súa parte e unha na deles, pero bueno, e logo que consensúe este tipo de cousas con compromiso está ben, pero que nos avisen antes, como facemos nós sempre tamén. A moción era de compromiso, por Sí, eso pero digo que ao final nós vamos ter que cambiar turnos de intervención, non pasa nada por comentárnoslo antes se é o que teñen pensado facer. Pero a intervención te deron os mismos, Non temos os mismos, porque teríamos 3. No. Sí, porque o seu non é unha moción. E só cambian as mocións. Pero que o meu informe. Por lo tanto, eu xa dixen a Teresa que quere intervir, pois vou vos a dar outro turno de palabra. Por a moción. Non pasa nada, refírome a que estas cousas normalmente falámoslas antes de pleno entre todos e sempre chegamos a un acordo. Nós nunca poñemos trabas para iso. En todo caso, da moción de compromiso, evidentemente estamos totalmente de acordo, levamos tempo e anos vendo como cada ano chegamos ao verán e falamos de restriccións no consumo de auga, falamos de seca. Nós levamos tempo abordando a cuestión da seca e da auga e falo dende que eu me sento aquí neste salón de plenos. Vostedes, daquelas tiñan outras prioridades, eu creo. En decembro do 19 presentamos unha moción para apoiar as traídas veciñais, pedimos tamén un inventario das traídas existentes, daquelas estaba prácticamente a punto de rematarse este inventario, volvese a pedir ora nesta moción, eu entendo que estará 6 anos despois feito, non? Houve moitos episodios no medio que non vou relatalos un por un porque non me vai dar tempo, no que falamos da problemática da auga, das fugas, da necesidade de modernización, da necesidade de digitalización. En xuño 22 saleu o contrato da auga, nós non votamos a favor porque tiñamos moitas dúbidas en canto a puntuación que se estaba dando a esta empresa. Sabíamos que iba a acabar no xulgado e aí sigue dando voltas. Falamos daquelas das fugas outra vez, pedimos melloras, pedimos modernización, pedimos digitalización das perdas, pedimos unha auditoría da rede, pero daquelas non nos fixeron moito caso. En maio do 23 houve xa un problema de abastecemento de auga. En xullo do 26 houve outro episodio de auga, alertamos da preocupación. En agosto, a principios de agosto deste ano, pedimos unha estrategia para afrontar os problemas da seca, pedimos anticiparnos, pedimos mirar as perdas que está tendo a rede, sobre todo para garantir o abastecemento, cousa que non pasou. E pedimos buscar métodos de aproveitamento da auga e recuperar as traídas veciñais e apoialas. E o único que se dedicaron a facer aquí foi dicir que o PSOE é malo malísimo e que somos Satanás e que Pedro Sánchez non sei que. Bueno, así chegamos a esta situación. Eu creo que o que temos que facer ahora mesmo é anticiparnos, é xestionar a auga partindo da prevención do aproveitamento, concienciar tamén apostar polas traídas veciñais, unha vez máis sigo insistindo nisto, evidentemente o de inventario estamos totalmente a favor, e reparar e modernizar a rede. E eu creo que o problema que temos aquí é que imos tarde, que estamos xogando a reaccionar cando xa temos o problema en riba do lombo e, bueno, as consecuencias ao final sofrenas os veciños e veciñas. A mí preocupa bastante que dixera que esta crise que sirve para arranxar o problema que non sabían que tiña, porque falou de que pauta como ten as cousas. A min eso preocúpame, que dentro do Concello non sepamos como temos as cousas. Preocúpame tamén que dixeran que en canto tiveron constancia puxanos a traballar, e eu pregúntome cando foi que tiveron constancia. E despois fala da información, de que non deron información suficiente, aludindo a que senón os veciños iban consumir moita máis auga e íbamos quedar sin nada. Dende que os veciños prácticamente a maioría non tiñan auga ninguna, tardamos moitas horas en que se dixera algo por parte do Concello. E non dixeron nada o día seguinte pola mañá tampouco, dixeron no pasado o mediodía. Entón, é moito mellor, pregúntome se é moito mellor, que se os veciños voten 30 horas sin auga ou vayan votar 30 horas sin auga e que non sepan nada. Falaba tamén de que a traída de augas que quere facer unha análise, que non se sabía, non se fixo antes porque non había problema co tema da auga. Home, vamos a ver, hai un informe que se incorporou á documentación da licitación, un informe que data de fai 8 anos, que alerta xa de problemas graves na rede. Entón, non pode dicir que non sabía nada, eso ainda me preocupa bastante máis. E despois, a cronoloxía tamén me preocupa, porque no informe falase de que esta problemática que surxiu en 6 horas pon unha data, que é o 17 de agosto.
E os comunicados que salían do Concello falan do 18 de agosto. Entón, eu pregúntome cando realmente faltou esa auga toda, xa non onde foi a parar, que eu pensei. Dei xa dúas veces, Xa é o segundo, Vale, pois espérame para a seguinte, na. Vale. E compromiso? Compromiso. Rafa, ten a palabra. Bueno, varias cousas. Eu non sei se o compromiso ten un xeito, diferente de concebir a labor de oposición. Cada un ten a súa estrategia e todas son respetables, faltaría máis. O compromiso trae aquí unha moción que é meramente propositiva. Son 11 puntos, trae medidas que nós consideramos que serían acaídas para facer fronte a esta situación. Cuestión que tamén debo decir e debo recoñecer que fixo o Partido Socialista, non? Se vimos aquí ao pleno ou utilizamos as redes sociais, como me pasaron algunha captura de algunha persoa dicindo que está disposto ou disposta a traballar moito polos veciños dende a súa humildade, pero non traes ninguna sola chega para decir cal sería a túa alternativa a unha situación destas. Home, é un xeito curioso de funcionar en política. Eu nunca o fixen, ni nunca o farei. E despois, se estás como, non sei, a quen podo citar, a Poncela, por exemplo, se estás como Eloísa debaixo do almendro, esperando a que te informen, non sei cantas horas despois, eres un representante público, miren, o que fixen, eu primeiro, no mes de xuño, xa advertimos en prensa que había que empezar a tomar medidas preventivas porque podía se dar unha situación como a que aconteceu. Se non me desminte o concelleiro de Obras Pepe Primo, creo que a principios de mes chameille para preocuparme de como estaban os niveis de agua, se íbamos a ter restriccións, algún problema, e comunicoume que iban a baixar as temperaturas e que, en principio, a empresa decía que se iba a aguantar. Creo que foi así. Despois, cando foi a plena crise e non había agua en Lalín, chamei a técnicos da empresa que coñezo a ver que estaba pasando, que, por certo, non o tiñan moi claro en aquel momento. Chamei a membros do goberno para preguntarlle que estaba pasando e falei con xente do gabinete para saber que estaba pasando. Porque se o que fago é esperar a que se me chamen horas despois é que o mellor no que teño interese en outro tipo de cuestións máis electoralistas. E a diferencia, o mellor, entre quen tivo responsabilidade en este Concello e sabe que os problemas poden xurdir e que sabe que a mellor a empresa en ese momento non ten os datos como para que o goberno poda facer, non me estou referindo a BNG, Carbón, podes estar tranquilo. Non me estou referindo a BNG. E entón, son xeitos diferentes de concebir as cuestións. Agora, o que non debe ser aceptable é que antes ou despois, a mí gustaríame que fose antes, se tivese información do que realmente pasou. Porque non a temos. Vemos un informe que as altas temperaturas, un exceso de consumo, etc. Eu creo que os lalinenses teñen dereito a saber onde foron esos 1.500 metros cúbicos. E espero que a empresa, unha empresa pola que, por certo, teño o maior dos respectos, porque os coñezo hai moitos anos e sei que son xente seria, pero que deberíamos ter información de que pasou realmente con esta cuestión. O señor alcalde di que o Concello de Lalín é dos que menos filtracións ten con respecto a outros concellos. É certo, pero eu, que o coñezo ben, sabe que é un capítulo no que debemos mellorar independentemente que teñamos mellores datos que outros concellos, porque será bo para todos. E insisto, as prioridades das políticas sobre agua nos próximos anos debería ser unha prioridade número 1 para este concello nos próximos anos, por responsabilidade cos nosos fillos, por responsabilidade con este pobo, pero con responsabilidade polo futuro tamén dos nosos fillos. Porque estamos vendo como, perdón, que non quero frivolizar, é evidente o cambio climático. Estamos lendo datos de ata os polvos van para Inglaterra xa, están escapando. Este verán vimos augas de 23-25 grados en Galicia, temperaturas fora do normal. Quen siga negando o cambio climático en este país é un absoluto terrorista medioambiental. E para iso debemos estar os que modestamente estamos en política, porque para cando hai sinais de alarma, polo menos traballar para intentar apaciguar na medida do posible este tipo de situacións. Nada máis. Moitas gracias. Por boca a miña segunda intervención. Primeiro, comunicarlles que
A reunión dixen que con a Coadeza que era o día 3, non. O día 3 é a reunión que teño cos especialistas para facer unha auditoría e unha proposta de solución para a rede de augas de Lalín, ese é o día 3, e o día 10 é cando teño a reunión con a Coadeza en todo este proceso que xa pasaron os días suficientes para que tamén teñan máis claro o diagnóstico e, sobre todo, para propoñerlles poñer algunhas solucións encima da mesa, tanto do que din eles como noso. Por lo tanto, dixen o día 3, non é o día 10. O día 3 é a reunión, é dicir, dentro nesta semana que entra, é a reunión cos técnicos que evaluarán o que, primeiro, unha das cousas que lle vou dar é o informe da empresa. Mira, este é o que di a empresa. Quero contrastar o informe da empresa e, segundo, pois quero que me fagas un diagnóstico de como está a red e máis unha solución, unha proposta de solución. Non, a diferencia é razonablemente sustancial. Ben, aclarado eso, decir que nosa moción, que é unha moción moi amplia, moi extensa, non a podemos asumir porque non habría financiación para ela, polo tanto, o que vamos fazer é absternos. Hai cousas que estamos de acordo e outras que non estamos de acordo. Por exemplo, vostede ter un mismo saco as traídas veciñales. As traídas veciñales son dos veciños. Nós aí non podemos fazer absolutamente nada se os veciños non queren. Mira, nós collemos as traídas veciñales todas e dixémoslle aos veciños: señores, rexistren a auga, fagan as cousas como é debido porque a traída é súa, pero se teñen algún problema mañá porque lle faga unha captación cerca da súa captación un particular, non van poder defendelo. Non van poder defendelo como é porque teñen a súa auga sin registrar. Están todos avisados. Hai unhas subvencións da Diputación moi suculentas de 10.000 euros cada ano que poderían utilizalas como fixe algunha asociación para poñelas en primer tempo de saúde. Podían cambiar os depósitos pagando a Diputación, podían registralas pagando a Diputación porque os gastos do registro están sobre 3.000 euros, entre 3 e 4.000 euros. Por lo tanto, hai diñeiro da Diputación para registralas. Hai diñeiro para modificar os tanques da auga ou poñer unhas novas formas de distribución. E, claro, se a asociación non se quere nin legalizar e son os veciños os propietarios, aí o Concello pouco pode facer. Si, non, xa, pero quero dicir de que a propiedade da traída de augas non é municipal, é exclusivamente dos veciños. Por lo tanto, teñen que ser os que queiran. Hai algunhas que traballan máis que outras, algunhas teñen todo perfectamente feito. A última que fixo, que a subvención da Diputación, por certo, foi a de Anzo, se mal non recordo, non, Marcos? A de Anzo e Bermés levaron subvención da Diputación, e como ela poden levar todas, que en moitos sitios, nese aspecto, pois, hai máis disciplina que aquí en Lalín. Nos reunímonos con eles e comentámoslo a todos, pero obviamente nós non lle podemos obligarlle aos veciños a que rexistren a auga, nin fagan nada. Algún día estuvo así toda a vida, que siga así toda a vida. Ala eles, nos non nos parece razonable, porque ese é un hándicap para eles, pero en todo caso é un problema que eles teñen que asumir como problema propio para poder poñerlle visos de solución. En todo caso, como as traídas veciñales, e aí creo que tamén algún mérito teremos, máis pronto que tarde, moitas delas van a empezar a palidecer, porque o cambio climático e o nivel freático de Lalín, como de todo Galicia, está baixando cada paso máis. E acórdome ali un pozo artesano que teñemos na miña casa, aquí no Souto, pertiño, casi botaba auga para fora, quedáballe só 1 metro para sair para fora. Pois agora o pozo ten 7 metros e só ten medio metro no fondo. Iso en 20 e pico de anos, que é unha barbaridade o que baixou o nivel freático. Quere dicir que traídas de auga, que ahora mesmo teñen auga, ao mellor no futuro non a teñen. Iso tamén é un hándicap, teñen que telo en conta. Por iso nós, e aí digo que modestamente algo de mérito temos, levamos a rede prácticamente a todo o rural, exceto onde non nos vai o bombeo, que é pola carretera de Rodeiro. O único, a zona de Maceira, ou sea, Pardesoa, Maceira, Castro de Cabras e máis alemparte, a esa zona, como non damos saltado aquelo, teríamos que fazer con bombeo, é única, pero estamos falando dun número de población
razonablemente pequena e que teñen traídas veciñales. Pero, bueno, se lle secan, haberá que buscar unha solución. Por lo tanto, nós aí temos moito traballo feito porque estender a rede, vos imaginadvos o que é meter tantos centos de kilómetros de rede. Eso costa unha pasta. O que pasa é que fomos facendo cada ano, metíamos 1 kilómetro, e acordome, cando levamos a Goleta, estaba en sello. E desde Vilasancho, pasamos por Obermés, e após chegou a Goleta. Pois, oye, son, non sei, pero son 7 ou 8 kilómetros. Por lo tanto, por lo menos a infraestructura témola creada. É certo que hai que ter aporte suficiente de auga, que eu creo que a solución, pero xa vin hai 4 anos, cando negociei coa Xunta de Galicia o bombeo de Vilatuxe, e, polo tanto, eu creo que o marxen de que todo é mellorable, temos claro que é un problema para nós prioritario. Por lo tanto, medidas preventivas, señor Cuíña, todas as que se queiran. Tere Varela, eu non dixen en ningún momento que a situación non fora grave. Reconocino, empecé a miña intervención dicindo que a situación foi moi grave. Por lo tanto, non me diga, usted non me queira terxiversar as miñas palabras, porque eu dixen en todo momento que fora grave. E dixen que a información a demos cando técnicamente nos dixeron que a podíamos dar, porque despois xa o que fixéramos dase conta que desde que nos detectamos hasta que se comunicou, non pensedes que estuvemos de brazos quietos, Eu naquele momento, cando se detectou, eu estaba fora, estaba ao teléfono, estaba primo e malos técnicos do Concello e máis a Coadeza, estaban traballando toda a noite para mirar como podíamos facer e saber cal era o problema, porque, efectivamente, eles inicialmente tamén foron sorprendidos. E ese é un fallo da empresa, porque a eles non lle pudiera haber sorprendido tanto. Eu non dixen que a empresa non tuvera ningún fallo. Claro que o tuvo, por favor, se vostede me quixo entender, é o seu problema. Señores do BNG, home, Manuel, outros concellos xa lle gustaría ter os recursos que nós temos. Eu quedeime con esa palabra. Os recursos para telos hai que sachalos, porque na cama molida non se gana a vida. E nós levantamos o cu da cama e vamos petar as portas necesarias e facemos os proxectos necesarios para que eso sella. Por lo tanto, se alguén pensa que ando la liña, que la liña é un mimado da Xunta e máis da Diputación, a nós eso non nos toca nunha tómbola, Nós, para que seamos os mimados da Xunta e da Diputación, temos que facer os deberes. Eu non podo chegar á Diputación ou á Xunta e dicirlle, mira, dame isto. Non. Teño que facer as cousas como é debido. Eso danos moito traballo a todo o grupo de goberno, Porque ahora mesmo estamos traballando en 20 ou 30 proxectos que verán a luz cando a vexan, para nós o antes posible, pero algún, largo me lo fiáis, pero non queda máis remedio, e, por lo tanto, estamos traballando, analizando o problema. Yo da auga, xo víamos vir que a auga non chega, porque, señor Cuña, a auga vai a menos en todos os sitios, en todas as concas. E o consumo vai a máis. Por lo tanto, teremos que fazer unha reflexión de que hai que economizar, racionalizar o uso da auga, porque, senón, dá igual o que lle metamos que vamos ter problemas. Nos agora meter o río de Vilatuxe, o río de Deza, pois obviamente deberíamos ter auga para moito tempo, pero é que ese ríos tamén poden ir a menos. E, por lo tanto, se a xente non baixa o consumo e racionaliza o consumo, pois, eu, por exemplo, algúns, porque algún criticaba, é que algún lavado non parou. O lavado que estaba conectado a rede parou. O que non parou foi o de baixo, porque teñen un pozo de barrena, funciona con pozo. Entón, decía, eu vi algunha crítica nas redes, obviamente non podes entrar ao trapo. É que resulta que non temos auga e que algún lavado lavando os coches. Eu quero aclarar, por exemplo, que o lavado da parte de baixo funciona cun pozo que ten a empresa, que en Lalín, grazas a Deus, hai moita auga. Eu que lle recomendo é a calquera da periferia, un que ten un piso non vai fazer un pozo de broca, pero un que ten unha casa, un chaleciño, meter ali, se quera regar unha hortiña, é moito mellor meter un pozo de broca que regar co terreno. Non, por eso digo, ademais, se isto vai crecer, esperemos que sí, e o consumo vai aumentar, o polígono de Lalín, va a empezar ahora as obras, son 300.000 metros máis, cando ali se ubiquen empresas, etc., o consumo vai aumentar. Entón, tanto o consumo como a depuración, por lo tanto,
temos que facer un uso racional da auga o máis posible. E como lle dixen ao BNG, eses concellos que xa lle gusta ter o curso de la LIN terán que buscalos, porque a nós non nos lo regalan. Nós somos un concello igual que a outros concellos. E se temos máis, e traemos máis para aquí, é porque facemos os deberes. E mire, cando eu lle chego cunha proposta a un conselleiro, hai un labor de zapa detrás que se quere algún día explico yo. E collemos un exemplo calquera. Oye, mira, que a consellería douche isto. Que fixeches para chegar a eso? Explícocho. E ao mellor alucinas, porque igual pensas que eso que conselleiro, dame isto, e xa está. Vale, xa cho dou. Eu podíamos comentar un convenio que espero que firmemos pronto da gardería. A gardería do polígono ímola aumentar o doble. En teoría, que diría solucionado o problema das garderías en la LIN. Ímola aumentar o doble ou incluso máis. Vamos refacer a que hai, prácticamente é unha gardería nova. Desde que empezamos eso, nos sabe Paz e Belino, os tempos que levamos dado, as portas que tuvemos que tocar, e o que levamos feito para que eso sexa unha realidad que firmaremos o convenio para poder adxudicar o antes posible a gardería. E iso tamén significa unha parte que temos que poñer nós, que é un porcentaxe, que non o temos e tamén temos que buscalo, porque eles danche a súa parte, pero a túa parte tela que buscar ti. E moitas veces, algúns concellos non o piden porque eles teñen que poñer ao mellor un 20 ou 30% e non teñen para poñer ese 20 ou 30%. Por lo tanto, é un doble problema. E con respecto ao PSOE, dicirlle que, a ver, a estrella dos veciños está claro que son dos veciños, non é Alba. Vale. E o concello que nós sepamos, nós temos claro como está a nosa rede. Eu quero saber os pelos e señais. É dicir, eu quero saber que ao mellor a bomba X habría que poñer unha de máis capacidade. Eu quero saber que o colector que surte pois ten capacidade suficiente máis ou non. Eso só pode fazer unha empresa especializada. Eso nin siquiera os nosos técnicos poden. Por lo tanto, a ver, está ben que vostedes nos pidan a nós o ouro e o mouro. É entendible. Pero eu creo que nós somos conscientes de que é un problema que hai que atallar e vámoslo fazer o mellor posible. Pero se non nos poden criticar a nós é que non traballáramos. Outra cousa é que pasou o que pasou, pero nós traballamos todo o que pudemos. Que houve fallos, non hai duda ningún. Eu non digo que está todo perfecto, para nada. E tampouco, Tere, eu tampouco dixen que o informe da empresa que eu comulgue con el ao 100%. Para nada, eso o expliquei. Pero vostede seguiu insistindo de que a empresa tuvo responsabilidade. Home, claro que a tuvo. Pero eu xo dixen, pero sigues insistindo como se eu dixera o contrario. Non, eu non dixen o contrario. Ben, facemos un último turno, se vos parece a hora de palabra, cortiño, e votamos. Tere. Eu intento... Non me puxaches tempo. Sí. Eu intento ser breve e este é un tema que pola súa relevancia deberíamos estar falando del moito tempo, dun xeito construtivo, porque nos atañe a todos con independencia de en que bancada esteamos situados. Por eso, si é certo que tuvemos información, porque todos temos contactos, todos tiramos de chamadas, pero eu falo de información por cauces oficiales, porque a xente pensaba que a nós, desde o Concello, de forma oficial, se nos daba información. Nosa información que a información que podía dar era porque tiña información pois recadada de outro xeito. Entón, eu que poño encima da mesa en que momento se dou a información oficial. Eso por un lado. Despois, que o problema que temos é evidente que xa ven coleteando desde fai moito tempo, sabémolo todos, porque xa en anos anteriores houbo que tomar medidas restrictivas, máis ou menos acaídas. Despois, vemos que seguimos tendo problemas, porque, por exemplo, este miércoles a auga chegou ás nosas casas marrón. É un problema menor, como decía ben o alcalde. É dicir, chegaba a auga. Que nos chegue marrón, bueno, despois de non tela, é mellor que chegue marrón que a que non chegue. Despois, quen lle fala, cando veu o contrato desta entidade, me tocou a defensa deste contrato, xa lle dixen que era un contrato que iba ser recurrido, é dicir, non descubrí nada novo, que era preciso unha auditoría para poder saber as eivas. Non lle descubrí nada novo. Usted agora fálanos desa auditoría para poder solucionar os problemas, porque sin eso non se dá feito. E necesítanse informes técnicos contundentes sobre expertos na materia.
a que lle fala propuxo crear unha comisión de seguimento, porque usted di que se vai volver reunir ca empresa, pero, por exemplo, a min non me dixo que podía acompañalo, nin creo que a nadie da bancada da oposición, porque eu tamén, dun xeito construtivo, que creo que é o que se debe facer, pois tamén podería aportar solucións, porque eu falei con técnicos que traballan noutras empresas, non nesta, de cara a como poder solucionar este problema ou como informarte para poder facer un seguimento dese contrato. Tamén ingenieros desa materia que teñen claras onde foi o fallo. Entón, se a nós nos chaman a esa comisión, podemos aportala, lle o sitio para poder aportar toda esa información que poidamos recabar en ben de todos os veciños, porque ao final todos traballamos de cara a eso. En este contrato, xa tuvemos a experiencia de facer o seguimento de outros contratos tamén de menos anos e de menos entidade. Eu xa pedín no seu momento e sigo reiterando que os contratos teñen que ter unha comisión mixta en todos os sentidos, porque sí, de todos os contratos hai un responsable político de goberno, pero tamén deberíamos estar a oposición. É a miña humilde. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista. Carbón, ten a palabra. Sí. Bueno, eu cando me refería a recursos, referíame a recursos naturais, non nin a económicos, nin a infraestructuras. Tamén é curioso que, falando dun tema tan importante, dando explicacións vostede, acabe falando no tema da auga da ampliación da gardería do polígono. Cando dicimos que é importante... Eu iso dixo, pero porque é no que estamos traballando precisamente, e hoxe tivemos unha reunión por eso, non por outra cousa. Pero hai un cento de cousas, desas. Sí, claro que sí. Claro, por eso creemos que a información é superimportante nun tema como este. E non nos referimos, dende o BNG, cando exixíamos información, non a exixíamos para o BNG, senón para o conxunto da ciudadanía. É importante a información para explicar, por exemplo, por que cando había xente que non tiña auga, estaban funcionando os aspersores do polígono. Que seguro que hai unha explicación. Ou porque estaban funcionando os aspersores das rotondas. Seguro que hai unha explicación. Pero claro, a xente necesita información, porque a xente vai pola rúa e non ten agua na casa e ve os aspersores funcionando e seguramente non lle parece lóxico. Ou porque funcionan un día que chove. Todo isto seguramente se resolvería informando, que é o que exixíamos dentro do BNG. E o que parece tamén é que estamos aquí defendendo a empresa, que son moi bons e que fixeron un traballo, seguramente o fixeron, pero evidentemente está evidenciando un problema de xestión da empresa que quedou patente durante este último mes, con dous erros importantes, sobre todo o último. O que exiximos tamén é contas a empresa. Este informe que se nos achegou non nos aclara absolutamente nada. Seguramente, se yo pasamos á poboación de Lalín e o lee, dirá, pero que está dicindo a empresa? O sea, que eles fixeron todo o posible, son moi bons, e van a arranxalo rapidamente. Pois non. Creo que o problema é suficientemente grave para exixir explicacións da empresa e, por conseguinte, do Concello e do Goberno. Tamén falaba de que hai edificios municipais que consumen moita auga, como Lalín Arena. Pois, a mellor había que elaborar un plan municipal de xestión dos recursos da auga nos edificios públicos. Vale. Nada máis, creo que este tema non pode pasar así de puntillas polo pleno. Creo que ten que haber máis explicacións por parte da empresa. 1,5 millón de litros de auga non son 2 gotas. E tamén pediría, isto xa é a nivel persoal, porque creo que non é de recibo que persoas vinculadas ao seu partido espallan bulos por grupos de WhatsApp. Non son persoas con responsabilidades agora mesmo, pero evidentemente non creo que sexa o momento de espallar bulos, sobre todo sobre certos colectivos. Sabedes a que me refiro. Nada máis. Non sei a que se refire, pero en todo caso... Seguro que algún sitio sabe. Si aseguro que se teño que encontrar o WhatsApp, vámonos... No, pero creo que é perigoso facer ese tipo de comentarios
E máis cando é unha persoa que tivo responsabilidades. Mire, non sei a que se refire, pero se Bueno, alguén o non fixo, vou a dar nomes tampouco, pero bueno. Aínda que sexa unha persona vinculada a nós, cada un é dono do seu, do que fai ele. Claro. É dicir, eu aí non me podo meter, non me pode exixir responsabilidades deso, que eu sei que ocurre, pero pasan todos os bandos. Se pensa que pasa solo no noso bando... Non é un reproche a vostedes, se esa persoa me está escoitando, pois que sepa a miña opinión. Vale, gracias, Carbón. Turno para Soe. Alba, tes a palabra. Bueno, creo que non hai duda ninguna en que foi un episodio tremendo para os veciños e veciñas de Lalín. Houve momentos que isto parecía un pouco máis de un país subdesarrollado, vendo a xente facendo colas nas fontes cas súas garrafiñas. E eu creo que, evidentemente, debe preocuparnos, debemos seguir falando disto e debemos seguir pedindo explicacións, porque a min a verdade é que, despois disto, tampouco é que leve nada claro. Creo que pola nosa banda fomos tremendamente consecuentes, creo que tendemos a man, creo que non sacamos nada fora do texto no seu momento, informamos aos veciños con todo o que nós sabíamos, pero creo que tamén que chega o momento de que se den explicacións e de ter datos e de ter papéis sobre a mesa. Eu ese propio día, a vista de que non había información por parte do Concello, ás 2 da tarde pedí unha xunta de voceiros, unha xunta que non se convocou, si é certo que me chamaron do gabinete, pero a xunta de voceiros non se convocou e, además, eu quería que estuvera a empresa concesionaria para dar as explicacións que estimara oportunas, e non foi así. En todo caso, e falando deste informe, eu creo que o máis importante é que non se aclara a causa que permitiu chegar hasta o punto que chegamos. Falan das temperaturas, do pouco caudal, dos problemas da captación de catasós, fala do incremento da demanda, seguimos sin saber onde van ese 1,5 millón prácticamente de litros de auga. E hai outro tema importante, que é que o que acontece en Catasós non é nada novo, nin era nada imprevisible, como xa se recoñece no propio documento. Falaba tamén Crespo de que precisa saber os problemas principais. Eu estou de acordo e pareceme ben, pero é que hai moitos problemas que xa se sabía que se tiñan e que xa nese informe de fai 8 anos falaba de que había que facer un desbaste do bombeo de Catasós e que había que reparar as presas porque tiña moitas fugas. Ese é un informe de fai 8 anos e aí non se actuou, non se fixo absolutamente nada. E despois a min gustaríame que se explique por que non saltaron as alarmas, porque no contrato comprométense a ter un plan de control de fugas, a baixar as perdas, a ter un plan de emerxencias e a ter telecontrol e teleconsulta por parte do Concello. Entendo que isto nin funcionou nin está en vigor. Entón, eu creo que isto ten que ter un control municipal. Si saltaron as alarmas cando se avisaron, que medidas se adotaron ou por que non se adotaron antes de chegar a un momento extremo, e se afirma que hai un seguimento continuo, como pon no informe, como pode ser que se perdan 1.444 metros cúbicos de auga e que non sexamos capaces de frear a situación e de saber onde van. A min preocúpame realmente que isto poida volver pasar a estas alturas. Preocúpame que dentro dunha semana nos encontremos na mesma situación e tamén me preocupa saber en que estado estaban os bombeos antes e no momento deste problema. As averías que tiñan e a capacidade de funcionamento que estaban tendo, porque entendo que aí hai algún problema a maiores. E preocúpame porque se oferta nesa licitación cousas que 3 anos despois, 3 anos e pico despois, está claro que non se están cumprindo. E remato xa dicindo que eu creo que levamos anos obviando o problema, e falaba antes deste informe de fai 8 anos. Nós viñamos aquí moitas veces con peticións e con propostas, pero, fomos pasando un pouco por riba porque non había un problema real hasta que todos nos quedamos sin auga e porque as súas prioridades eran outras. Eu creo que as prioridades ahora mesmo teñen que ser servizos básicos. E a auga é un servizo básico e aí temos que centrarnos, igual que a alcantarillade, etc. Tamén me pareceu bastante mal, e quero dicilo aquí, que se insinuou en moitos momentos e por moitas vías distintas que a culpa era dos veciños, do consumo dos veciños e de que este incremento puntual en 6 horas do doble do consumo era dos veciños. Cando vemos agora que no informe... Usted escoitounos a nos dicir algo eso? Non digo que fora vostede. Pero digo que hai notas de prensa do Concello onde se fai referencia a colectivos concretos e a veciños concretos. Cando, ademais, ahora temos un informe de que fala dunha coyuntura de 5 ou 6 situacións distintas e creo que casi a menor de todas é o consumo de cada veciño. En todo caso, e dito isto, remato, non antes en dicir que eu creo, estou convencida de que creo que hai que facer unha auditoría que sexa independente e o que necesitamos a estas alturas, unha semana e pico despois, é ter datos en riba da mesa e ter a certeza, entre comillas, de que isto non volva a pasar dentro dunha semana ou dentro de 15 días.
De acordo. Rafa, tes a palabra para rematar. Para rematar en un minuto, eu que lles prego, sei que van a facer, é que se tomen en serio esta situación. Digo, sei no que o están facendo, que van facer, que fagan un proxecto sostible e crible para os próximos anos con respecto a este tipo de cuestión. Tamén trasladarlle aos concelleiros do Pleno. Se tes algún tipo de solución, eres coñecedor de posibilidades que hai para mellorar esta situación, como fixo hoxe, por exemplo, o Partido Socialista, hombre, pois non digas que se vas a unha comisión a Elías Esporás. Eu creo que é importante aquí, na sede da soberanía e representación dos veciños e veciñas, facelo, non? Efectivamente, tamén me gusta o recoñecemento de que houve xente que lle estivo directamente mentindo aos veciños dicindo que non había información a este respecto, cando sí que a había. Agora ponse o matiz de información oficial, pero se se estivo chamando e sabendo, oiga, pois traslade aos veciños esta situación do que vostede sabe e non agarde información oficial. Esa é a responsabilidade que debe ter cada concelleiro e o alcalde con respecto aos seus veciños, que para eso está representando. Outra cousa é se estás e realmente non os estás representando, só te representas a ti mesmo. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Pois eu, para rematar, dicirlle que, obviamente, das cousas que saen mal hai que aprender, e a nosa prioridade está en que isto non se volva a repetir. Vamos facer todo o que este na nosa mão para que isto non se volva a repetir. Tamén quero dicir de que a auga é un ben escaso e que, polo tanto, temos que concienciarnos que hai que gastar toda a que fai falta, pero nada máis que a que fai falta, porque, en xeral, en toda España se gasta auga de máis, polo tanto, hai que gastar só a que fai falta e temos que nos concienciar, porque esa é unha labor de todos e, lóxicamente, aí o Concello pois pode facer campañas e todo o que queirades, pero que non ten que facer é os que realmente a están utilizando. E obras temas que se fixeron para agora poder recuperar os depósitos valle sair un informe a mellora do bombeo de Catasós. O bombeo de Catasós só podía bombear unha serie de horas e agora pode, con as obras que se fixeron ali, pode bombear máis horas, co cal reforzamos digamos, o aporte de auga ao largo do día, porque, como xa dixemos, máis ou menos o consumo de la línea é sobre uns 4.000 metros cúbicos de auga ao día, pero temos picos de 5.000 e incluso algunha vez chegou a 6.000. Ese é o que nos desequilibra. Se nós estamos consumindo sobre 4.000, non temos ningún problema. Damos chegado a 5.000, tamén ainda imos sin problema. A partir de aí, obviamente, se hai un consumo superior a 5.000 metros cúbicos, temos máis dificultades. De momento, o río ainda aguanta, pero é que o río ainda pode ter baixa de caudal. Sabedes que ás veces hai menos auga a final de setembro ou en outono, en outubro, ás veces hai menos auga que no mes de agosto. Confiemos en que estas choivas que están vindo pois reforcen un pouco o aporte, porque non é un problema de Lalín solo, é un problema de todos os ríos. Ben vedes as restriccións que ten o Lérez agora mesmo. Por lo tanto, quero decir que ese é un tema co que non podemos decir desta auga non beberei. E logo, eu non quero entrar máis en dicotomías cos grupos da oposición sobre o que dixen ou deixei de decir. Eu en todo momento, en ningún momento, dixen que a empresa actuara ao 100% como tiña que actuar. Tampouco dixen de nós. Cando a auga marrón chega a casa é porque quedou, ao mellor por unha obra, ás veces hai que cortar unha tubería. Entón, para fazer unha obra, cando se corta esa tubería, ese vaciado que se fai desa red, cando volva a auga, que a presión tan bestial que ten, lava as paredes por dentro, e ese barro é o que pon a auga chocolatada. Pero ese cando hai que fazer un corte nun trozo, e ese trozo queda sin auga durante un tempo, e cando ven a auga a presión ou abrirlle, é cando bota a auga chocolatada. Pero iso pasa cando hai que fazer unha obra ou un corte, por calquer motivo, pasa en todos os órdenes do día. Que lle iba a dicir, señores do PSOE, eu pareceme moi ben que nos pidan responsabilidades, están no seu dereito, pero eu creo que se comparamos a resposta que nos damos
que dan ustedes onde gobernan, ainda hai bastante diferencia. Se usted compare o que pasou na Lalín con concellos onde goberna o PSOE, e pode ter unha resposta. Xa non lle digo que compare co goberno central das respostas das comparecencias de Sánchez, porque entonces cabrease Mario comigo, e creo que Mario é moi boa persona. Bueno, bromas aparte, confiemos en que isto non volva a ocurrir e vamos facer todo o que este na nosa mão para que iso non ocurra. Como digo, unha vez que me reúna ca empresa, darei vos cumplida a resposta da reunión da empresa e máis da reunión cos técnicos que nos van a facilitar como está o sistema. Votamos a moción de compromiso, tal e como dixemos. Entón, nos abstémonos, sale igual aprobada, pero nos abstémonos pola razón que dixen. Mario, non me sale o teu voto. Ahora sí. Votos emitidos, hasta Maripaz. Votos emitidos 21, a favor 9, os dos grupos todos da oposición, en contra ningún e abstencións 12 do goberno. Queda aprobada ca nosa abstención. Ora imos moción do Grupo Municipal Socialista. A ver que me ten aquí non me pon aquí a ver, aquí está, moción do Grupo Municipal do PSOE de Lalín para a elaboración dun plan de sombra arbolado e acouгos climáticos para adaptar Lalín ao cambio climático. Ten a palabra para defendela Alba Forno, ten a palabra. Ben, bueno... Un espacio de 5 minutos, vale? Vale. Bueno, algo máis. Levamos, creo que un pleno case monotemático falando de seca, de cambio climático e destas circunstancias que nos toca vivir agora. E vamos seguir, esta moción vai un pouco nese senso tamén. Eu creo que a administración local ten un papel fundamental e ten unha responsabilidade a hora de adaptarnos a estas novas circunstancias, a esta nova realidade. Vemos como os veráns cada vez son máis calurosos, temos máis horas de calor, máis longas, e nunca tantas vivendas tivemos que necesitaran ventiladores ou aires acondicionados, non? E Lalín non vai a ser menos. E é certo que no centro do pobo, no centro da vila, prácticamente non temos ningunha sombra no casco urbano. Podo empezar a falar dos parques infantís que nos tocan de preto, que son prácticamente inútiles nos días de calor e, sobre todo, nas horas centrais do día, porque están a pleno sol. E podo falar da igrexa, do Lago dos Pactos, do Regueiriño este do parco que temos aquí embaixo, a Avenida da Estación, Parque da Xuventude, etcétera, etcétera. O único que se salva e o único que ten sombra en todo o Lalín é o Rodo. O que pasa que non é tan céntrico e non é tan accesible para as persoas que non poidan ir en coche. Nas rúas pasa exactamente o mesmo. Eu creo que en case ningunha rúa temos sombra, non hai unha mesura sombra na que podemos resguardarnos e incluso nas prazas tampouco. E creemos que o Concello o que debe facer é analizar posibles solucións para cada espazo, específicas para cada sitio, e buscar as solucións axeitadas, ben sexa con arborado, ben sexa con pérgolas ou con outros elementos que poidan dar unha pouca sombra para que os veciños e veciñas disfruten dos espazos públicos, sobre todo nos días calurosos e no verán. Eu creo que é importante tamén falar dos puntos de auga. Temos poucas fontes nos espazos públicos, hai moitas que están sen funcionar dende fai moito tempo, entón eu creo que hai que ampliar eses puntos de auga e as que non funcionan, evidentemente, reparalas e incluso se pode instalar algunha no rural que tampouco hai. Promover refuxios ou acouгos climáticos, sinalándoos e aproveitando os espazos públicos que xa temos. Eu creo que é algo moi sinxelo de facer e facer lugares onde a xente poida acudir nos episodios de moito calor e, sobre todo, a xente vulnerable, nenos, maiores, etcétera, que poidan sair da casa e estar nun entorno cómodo e un poquinho máis fresco. Eu creo que temos que adiantarnos ao problema, que é algo que, como xa falamos a toda agora, non o estamos facendo en moitas circunstancias,
e estamos no momento no que podemos facer algo. Non pedimos nada que non se poida facer, nada irrealizable, senón que o que pedimos é que la LIN teña un plan municipal de adaptación climática, de sombra e de refuxios ou acogos climáticos, como lle queiramos chamar. E este plan, estamos convencidos de que debe ter en conta o diagnóstico de todas as zonas que se poden incluir, planificar as actuacións e despois, evidentemente, temporalizalas. E creo que, antes de rematar, que é tamén importante incorporar criterios de adaptación ao cambio climático en todas as licitacións que vayan a sair, en todas as obras públicas, nas humanizacións que agora están un pouco en riba da mesa cos fondos europeos que veñen. E hai que priorizar nestas obras sombras, arborado ou incluso a permeabilidade do solo. Entendo que é algo moi sinxelo de facer, sinxelo quizás non, porque ao final temos moitos espazos que se poderían incluir aquí, pero que é moi importante que o fagamos antes de que este cambio climático siga incrementando no verán a calor e a incapacidade dos veciños de salir a fora. Vale, Alba, turno de intervención para Tere Varela. Nada, como ben dicía Alba, estamos falando sobre o clima e todas as súas consecuencias. Os espacios que temos agora ponse encima da mesa que non están acaídos para dar un confort térmico neste sentido, porque é certo que sí, o do rodo sí que o temos, pero tamén ten que facérselle un mantemento exhaustivo porque non está nas condicións máis idóneas para poder ser usado para o xogo dos nenos, porque o verdín fai que resbalen e todo o demais. Demos que aquí no corpo da moción pedíase que xa se garanta as sombras e para iso non só facelo con árboles autóctonos e ornamentais, senón que tamén que se dote de pérgolas ou de elementos que den esas sombras. Como agora estamos a poñelo en riba da mesa, tamén se esas estruturas de cubertas nos sirven para que non nos eviten esa calor excesiva, tamén o podemos tamén xa facer pensado, porque ali non ten ningún parque infantil cuberto, entonces tamén aproveitar eso para darlle tamén solución a outra eiva que temos. Si ben é certo que no rural hai moitos máis espacios de sombra para que a xente poida ter ese acougo, si é certo que os espacios públicos do rural, como poden ser os centros sociais ou os campos da festa, tamén, se lle parece ben a Alba, incluílo tamén nesta moción para darlle tamén esa amplitude hacia o rural, eu tamén o faría neste sentido. Moitas grazas. Moitas grazas. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Mari Fernández ten a palabra. Bo día a todas e a todos. Dende o BNG imos a votar favorablemente a esta moción. Entendemos que a adaptación ao cambio climático é unha necesidade e non unha cuestión de futuro. O cambio climático xa está aquí e os concellos temos que actuar. Pero queremos que esta cuestión non quede simplemente nun documento ou nunha declaración de intencións. Adaptar a LIN ao cambio climático significa tamén cambiar a maneira de deseñar e manter os nosos espazos públicos. Necesitamos máis arborado, máis sombra, máis zonas verdes, espazos máis agradables e accesibles e tamén garantir o acceso á auga, especialmente nos períodos de calor. E queremos poñer o foco especialmente nas persoas máis vulnerables. As persoas maiores, as crianzas e as persoas con problemas de mobilidade e saúde son as que máis sofren as temperaturas extremas. Polo tanto, cando deseñamos unha praza, un parque ou unha rúa, temos que pensar tamén en como será ese espazo nun día de calor. O BNG reclamou un parque infantil cuberto no parque en Europa, eso nunca, bueno, no parque, e non, por agora non se fixo nada deso. Dentro do BNG consideramos tamén fundamental que futuros proxectos urbanísticos de la LIN incorporen estes criterios xa desde o principio. Por iso apoiamos a creación dunha planificación municipal e unha rede de refuxios climáticos, pero queremos que haxa un compromiso real, recursos e actuacións concretas, porque aprobar unha moción é fácil. O importante é que despois se vexan os resultados nas rúas. Como xa dixen, dentro do BNG votaremos a favor porque queremos un LIN máis verde, máis habitable e máis preparado para o futuro. Moitas grazas. Gracias, Mari. Turno para compromiso. Miguel Medela ten a palabra. Hola, bons días a todos e a todas. Bueno, estamos vendo que
nestes últimos braos as temperaturas estánse volvendo máis extremas, varios días en alerta vermellas, está claro que temos que ir adaptando a crear espacios públicos, parques, o que sea, para paliar este fenómeno, non? Pero tamén, ademais, cubrilos, aquí temos moito tempo de inverno, non temos ningún parque realmente coberto para eses meses que tanto inverno temos aquí, non? O sea que tamén se podría preparar tanto para inverno como para brao. E tamén decir que o tema das fontes, pois, no casco urbano, pois, están bastante ben miradas e tal, pero no rural, pois, sabemos de moitísimas fontes que están un pouco descuidadas, que están un pouco abandonadas, e creo que desde o Concello, pois, teríamos que mirar, teríamos que estar revisando cada pouco as fontes, porque vemos que é unha necesidade moi urxente o tema da auga. Nada, estamos a favor da moción e nada máis. Moitas gracias. Turno para o Partido Popular. Ten a palabra Pablo Areán. Perdón. Anotáronme mal aquí, perdona. Raquel Lorenzo, ten a palabra. Ben, bons días a todos e a todas. Pois, como sempre, compartimos o obxectivo do primeiro parágrafo das mocións, que neste caso, pois, e do PSOE, que é conseguir máis sombra, arborado, espazos seguros para as persoas vulnerables, pero que non aceptamos é a imaxe dun Concello no que non planifica nin actúa, porque eso está bastante lonxe da realidade. E voulles a decir por qué, porque os datos desmenten a visión que deron vostedes, como apóstoles do desastre. O casco urbano de Lalín, por se non o sabían, dispón de 26,8 hectáreas de zonas verdes e espazos de esparexemento acondicionados para 10.382 habitantes. Isto danos unha cifra de 25,8 metros cadrados por persoa. Superamos os 15 de Lugo, máis que duplicamos os de Vigo e situámonos incluso por diante de Santiago e de Pontevedra, que roldan os 24. A referencia da OMS citada no documento fixa un mínimo entre 10 e 15 de metros cadrados, que sería un nivel desexable, pero máis aló serían entre 15 e 20. E Lalín, como ven, supera máis con creces estes límites. Como di o meu compañeiro Abelino, unha vez máis o dato mata o relato. E iso se computar o patrimonio natural municipal. Xa non entremos nos contornos do río Deza, non entremos no río Asneiro e non entremos no río Arnego, nin falemos dos espazos verdes situados no casco urbano ou incluso os fronteirizos, como serían as Carballeiras da Crespa, as do Rodo, o Paseo Pontiñas, que, neste caso sería o pulmón verde de Lalín. A Plaza Europa, como decía a señora Forno, pode e debe ser revisada. Hai mellores que acometer, pero converter un caso puntual, unha proba de ausencia política nun caso medioambiental, creo que non é o correcto. Esa realidade van a ver vostedes na almenda central e no proxecto que se realizou para o Edile para Pai. Non se deseña un parquillado, senón unha rede verde. Nodos naturais onde o mercado, onde o Museo Ramón Aller, o multiusos do Ribero, a igrexa, van ir conectados cunha plataforma única que funcionarán como corredores verdes. O proxecto incorpora tamén xardíns de chuvia para captar a escorrentía, favorecer a infiltración e aliviar o saneamento. Aquí aplícase un método que, agora está un pouco de moda, que sería o método Estocolmo, que é un solo estrutural aireado baixo o pavimento para permitir o crecemento das raíces e crear unha sombra natural a longo prazo. E nesto foi un traballo, un moi bo traballo no eido medioambiental, o que fixo un estudo específico elaborado por ACB e o BID, que é da Universidade de Santiago de Compostela. Ademais, elimínase o concepto das pérgolas metálicas, que o que fan é priorizar vexetación e arboredo, e case o 10% do orzamento de obras vai dedicado á compra destas árbores e especies naturais para estes nodos verdes que van a ser a conexión central do casco. Podemos revisar fontes, obviamente, sinalizar equipamentos que xa estarían previstos e proxectados, pero unha cousa é contemplar algúns detalles
e outra é a visión catastrofista que ustedes fan de Lalín. Entonces, nós vamos a continuar ca xenda urbana, ca planificación que temos no EDIL e cos proxectos financiados que vamos a executalos e vamos a cumplilos. Por eso non imos apoiar esta moción. O que temos é que executar o que nós temos previsto e non empezar superpoñer outros planes que vostedes nos digan. E se antes o papel aguantaba todo, agora a inteligencia artificial aguanta máis, xa nos dirán vostedes como van facer medrar unhos árbores de gran porte por encima dunha solera de 40 centímetros de formigón como a que pretenden realizar no Parque en Europa. Nada máis. Moitas grazas. Vamos con turno para Alba Forno. Bueno, a ver, en canto ao que comentabas, Tere, non hai problema ningún. Basicamente, ampliar as aldeas e os centros sociais, todo isto que estamos pedindo para o casco urbano, e como pedimos que se valore e que se analice cada espazo particularmente e as posibilidades que ten e como sería o mellor xeito, pois, sen problema ningún, ademais que me parece ben. En canto aos parques, tamén estou totalmente de acordo en que a parte da cobertura que se pide para os parques, o arborado, a sombra, etc., é evidente que todos necesitan unha revisión, conservación e mantemento dos elementos que teñen. E, bueno, logo, Raquel dinos que hai 26,8 hectáreas de zonas verdes, que zonas verdes non son arborado nin sombras, que é basicamente do que estamos falando. Porque dígalle entonces vostede aos veciños, no centro, a zona verde non é arborado. A zona verde pode ter arborado ou non ter arborado, porque hai parques aquí en Lalín, no centro, que non teñen arborado. Podo falar do que está diante da estación de autobuses, que ali sombra non hai, já é unha zona verde, por exemplo, pero se queres sigo. Entón, non lle vamos dicir aos veciños que estes 26,8 hectáreas son arboradas, son sombras, porque non é verdad. Calquer veciño que vai a dar un paseo polas rúas do centro de Lalín ve que non temos arborado e que non temos sombra no centro de Lalín. Outra cousa é que vostede queira dicir que sí que o hai. Calquer veciño que leva os seus nenos ou nenas ao parque, ou veciña, verá que non hai un solo parque, salvo do Rodo, que xa comentamos esa excepción, que non hai un solo parque con sombra. Hai un parque que ten árbores cerca, pero non lle dá a sombra. O Rodo sí, e o outro que hai é o Parque da Xuventude. Non hai ningún outro parque no centro que lle dé a sombra. E se non diga aos veciños e as veciñas, porque isto basicamente non é unha petición nosa. Isto é o que nos piden os veciños e veciñas todos os días. Entón, eu creo que é perfectamente... Cales son os varios? Pero o do auditorio, a ver, o auditorio non ten sombra, a Begoña. Donde ten sombra o parque do auditorio? Non, pero é que entón estamos chamando tontos aos veciños, ou, a ver, o parque da iglesia non ten sombra, estamos todos de acordo. O parque da Xuventude non ten sombra, estamos de acordo. O parque dos Partos non ten sombra, estamos de acordo. O parque que está diante da estación non ten sombra, estaremos de acordo. En que onde están os alimentos dos rapaces non hai ninguna sombra. Entón, eu creo que ningún pai ou nai mete os seus fillos ali a 40 grados ou a 35 ás 2 da tarde, nin ás 3, nin ás 4, nin ás 5, nin ás 6. Os nenos teñen que baixar máis tarde porque non hai sombra. Que é basicamente o que estábamos pedindo. O que lle estábamos pedindo é que fixeran un plan, que revisaran os sitios, os espazos públicos que temos e que en cada un se elixira ou se determinara como era mellor, pois poñerlle sombra con arborado, poñerlle unha pérgola, cubrilo, etc. E nas rúas do centro, tanto do mismo. E o que falaba vostede da amêndoa central e dos fondos europeus, a min pareceme perfecto que se inclúa arborado, que se priorice, que é basicamente o que estou dicindo aquí. Eu tampouco creo que non fixe unha visión catastrofista do que é Lalín. Simplemente dixen o que calquer veciño pode ver. Se dá unha volta pola rúa principal, non hai un árbol. Se dá unha volta pola Calvo Garra, non hai un árbol. Pola rúa de arriba, o que era a rúa D, A, etc., non hai un árbol. Entón, é algo que non me estou inventando. Hai algúns arboliños pequeniños. E despois da inteligencia artificial, eu lamento que nós non teñamos as posibilidades que teñan vostedes como goberno para encargar un proxecto, para sacar unha imaxe, para que a xente se faga unha idea do que nós pretendemos que se faga dentro do Concello de Lalín. Claro, as aplicacións que nós temos á man son esas poucas. Podería dibuixalo nun papel, pero queda mellor é máis vistoso que o faga a inteligencia artificial. Evidentemente, aí tamén teñen que terse en conta as especies que se plantan, onde se pon, e para iso estarán os expertos, que non o son eu. Eu o que creo é que hai que darlle unha volta a todo o Lalín, que hai que facer espazos con sombra para que sean accesibles para as persoas, sobre todo por nestas horas de calor, e para que poidan salir da casa antes das 9 da noite. E falo, sobre todo, de xente maior e de nenos pequenos que estaban falando antes de que poden ir á Carballeira da Crespa, ao Rodo, non sei onde, pero hai moita xente que non ten esa posibilidade. Entón, vamos a dar algunha zona no centro con sombra e onde se poida estar ben e onde poida salir antes da noite no verán.
Ben, a inteligencia artificial está ben como ferramenta, pero non para facer o teu traballo. Como ferramenta de complemento, sí, pero para facer o teu traballo, non. Me refiero, con respecto ao que digo de SOE. Bueno, o SOE, unha vez máis, non nos sorprende as mocións peregrinas que traen a este pleno, case sempre esta é unha máis delas. Porque no ánimo de querer non meter o dedo no ollo ao goberno, vale absolutamente todo e incluso nos acusa do que precisamente en parte nós presumimos. Lalín non é un pobo maltratado do punto de vista medioambiental. Lalín é un pobo con moita zona verde, máis que teñen a maioría dos concellos galegos, moita máis. E, sobre todo, eu creo que, sendo conscientes deso, por esos proxectos que estamos encargando, todos cumplen precisamente eso. E eu lamento, unha vez máis, que vostedes traigan aquí mocións que a maioría delas beben do noso programa electoral. Bueno, a continuación veremos unha do Bloque que tamén bebe no noso programa electoral, que seguro que o leron, vamos, e non por eso mismo o digo, que é a que vai defender Pablo, por eso antes me engañei e lle dei a palabra a Pablo en vez de a Raquel, pero que non cabe dúbida é que os SOE xa nos ten acostumbrados a zaragalladas que, como esta, pois para facer a moción típica do mes, sin traballar moito e, desde logo, sin moito rigor, pois poñen paxaradas encima da mesa que, contando unha media verdade, non se dan conta do relativo que é con respecto a outros concellos. O Concello de Lalín, señora Forno, é un dos concellos cos fallos que teña, donde a xente pode disfrutar máis das áreas verdes. E chega a Carballeira do Rodo, a que se pode ir andando perfectamente, e chega ao río Pontiñas, e chega un montón de sitios que nun santiamén podes acercarte a elí. E despois, no centro, eu xa sei que nunca está a gusto de ustedes, porque nós, aínda que unha calle que a pintemos de ouro, para ustedes estará mal. Mire, eu voulle poñer un exemplo e remato, porque non me gusta nin facerlle perder o tempo aos demais, nin perdelo eu, o que me dixo a min un alto militante e fundador do PSOE de Lalín, que se chamaba Pedro, e que chamabanlle Pedro Barría por aquilo de que el traballaba en Fenosa. Pedro Barros, xusto, é un dos ilustres do PSOE de aquí. Un día, pois, dixo que ali nunca iban ter alcantarillado. E un bo día, pois, pasou a que o tiñan. Entón, cando puxemos a funcionar o alcantarillado daquela área, pois, fun hasta ali. E díxome palabras textuales. Pedro vive ou xa non vive? Bueno, se vivira ainda podía atestigualo. Dixo, Crespo, nunca pensei que fixera este alcantarillado. Dixen, por que vives ti aquí? Eu dixo, non, é que vos prometedes un montón de cousas e nunca as facedes. Nunca facemos todas, pero unha parte xa facemos. Total, que me felicitou por haber feito o alcantarillado daquela zona, e díxome, de todas maneiras, oiches, non te preocupes, porque eu, aínda que mo pintes de ouro, non che vou votar nunca. Entón, eu non pretendo que nos votedes os do PSOE, faltaría máis, nada máis lexos da realidade, pero é que poñedes isto tan catastrofista cando Lalín, aínda que vostedes non o queirades reconocer. Alba, pareceme ben que non me atendas, eu eixe facer o mismo cando ti estés falando, vou falar con Abelino, co outro, e despois, claro, é a emoción túa, date conta, non é a emoción do Bloque, nin a do Compromiso, é a túa. Pero, se queres que che fago a mirbo, fagocho, pero non estou pola labor de facelo, vale? O que che quero dicir é que poñade máis os pés na terra, e mira, tedes todo o dereito dentro da vosa oposición a articulala como queirades, pero non pensedes que a xente da Lalín é parva. Lalín ten fallos, pero infinitamente menos que a outros concellos similares. As nosas aceras están mal en moitos sitios porque tropeza a xente. Sí, algún sitio xa non ten aceras. Vai a vostede dar unha volta a outros concellos. Non lle vou poñer exemplos, pero podíalle poñer un feixe. E se quere, metolle todos os do PSOE no paquete. Vai a dar unha volta por ali. Co mellor, ilústrase. E entón, ás veces, mira, eu cando viaxo, doume conta dunha cousa. Sempre. Cando levo un tempo
se paso máis de 2 días noutro sitio que onde mellor se está é en Galicia, a todos os niveles. Pero hai que viaxar para eso. Entón, usted dé unha volta por concellos similares ao noso e bote contas. E vexa que nós temos as aceras con problemas. O mellor en Carragós, o mellor en Lalín, o mellor... Pero é que moitos sitios como nós sabe que teñen unha senda de terra, nin aceras teñen. Vale? Por lo tanto, vai a non mirar. E entón, o mellor relativizan máis. E os problemas que nós temos, claro que o temos como a todos, pero mira unha cousa, nós temos un concello que fixemos moito para melloralo estéticamente e funcionalmente, sin duda. E se vostede se preocupara de querer traballar na axenda urbana que o rexeitou, porque aquí o único que quixo facer unha labor da oposición constructiva foi compromiso, vostedes non, que o rexeitou, viría que o plan que levamos na axenda urbana é precisamente eso que vostede acaba de dicir. Por lo tanto, se nos quere dicir que debemos facer o que nos decimos que estamos facendo, pareceme moi ben, pero mira unha cousa, vostede agora, cando vayamos sacar a licitación, que en breve o verán vostede, porque temos o proxecto feito, xa temos todo ultimado, por lo tanto vai a licitación, a primeira fase da Amendoa Central, verá que todo eso, antes de vostede fazer a moción, 2 anos antes de vostede fazer a moción, xa o tuvemos en conta, que foi cando se encargou o proxecto. Moitas gracias. Pasamos a votalo, nos votamos en contra. Mario, falta o teu. Ahora, tá. Votos emitidos 21, a favor 9 dos grupos de todos os grupos da oposición, en contra o grupo de goberno queda rexeitada. Imos ca última moción de hoxe, Grupo Municipal do BNG, moción para exixir ao Concello a actuación urxente na Rúa da Ponte. Ten a palabra Mari. Mari Fernández, ten a palabra. Bueno, a ver, en primeiro lugar, esta moción non está feita co ChatGPT. Basicamente está basada nunha nota de prensa que sacamos sobre ese tema fai máis dun ano. E tampouco nos basamos no libro das propostas que traía o PP para estes 4 anos. Porque, bueno, tamén sacar isto aquí e decir, no, o PP trouxo isto, o sea, nós xa levamos e vos copiades, e non facer nada. Non sei, pasaron casi 4 anos e a Rúa da Ponte sigue exactamente igual. Eu teño unha pregunta moi sinxela para o Goberno Municipal e espero que me respondan. Aquí en Lalín hai veciños de primeira categoría e veciños de segunda categoría? Porque eu creo que todos os veciños en Lalín pagamos os mesmos impostos, temos as mesmas obrigas, pero, polo tanto, entendo que temos os mesmos dereitos. A Rúa da Ponte é unha rúa de entrada a Lalín e creo que todos estaremos de acordo en que necesita un lavado de cara bastante importante. Entras na Rúa da Ponte e ves oscuro xa se ve oscuro e non creo que o diga eu sola. As aceras están deterioradas, hai fochancas, hai desniveis, a xente ten bastantes problemas para pasar con carriños de crianzas, para pasar con sillas de rodas, ou simplemente ti vas andando e podes caer e tropezar e facerte un dano importante. A todo isto tamén podemos engadir o estado do rego dos valados, que atravesa a zona urbana e desemboca no Pontiñas. E neste punto, nos presentamos a moción. Os veciños levan bastante tempo esperando a que o Concello lles conteste, e o Concello non lle... Bueno, hoxe é venres, fai 2 días o Concello non lles contestara, pero sí foi a limpar. E casualmente foi a limpar o venres pasado, 2 días despois de que nos presentáramos esta moción. De todas formas, foron a facer os desbroces, pero por agora están a medias e polo menos deberían limpiar tamén, porque como lles veña unha chenta grande de auga, creo que o que acaban de facer é multiplicar o problema aos veciños. E cando tamén hai outro dato que é especialmente significativo. Teñen que sair os veciños na prensa dicindo que literalmente os comen as ratas para que o Concello faga algo. A min, bueno, aquí se fala de moitos millóns que se van a invertir no centro do pobo e a mí me parece que Lalín ten que estar ben e é un pobo bonito e tal, pero cando hai veciños
que non poden abrir as ventanas da súa casa, que non poden andar polas beirarrúas, pois, bueno, creo que hai cousas que son bastante máis urxentes. Desde logo que pedimos é un plan de actuación con prioridades, recursos e prazos concretos. Non sei cal vai ser o sentido de voto do Goberno, espero que sea favorable e bueno, que lle axuden a estes veciños desde logo que teñen os mesmos dereitos no resto de todos nós. Volvo a facer a mesma pregunta, se hai veciños primeiro de seguridade. E se non os hai, eu quero que demostren vostedes aquí con feitos. A Rúa da Ponte tamén en Lalín, a súa veciñanza tamén en Lalín, e desde logo merece un mesmo respeto, os mesmos servicios e a mesma atención que calquera outra veciña ou veciño deste concello. Lalín é de todos e o concello ten como entrar para todos. Gracias, Mari. Turno para Partido Socialista. Turno para... Perdón. Turno para Teresa Varela. Bueno, eu estou de acordo, como non podía ser de outro xeito, ca moción do BNG. Fai uns meses eu trouxen aquí tamén unha moción sobre a mellora das rúas, as aceras, o que era a imaxe, é un pouco global, para solicitar que se fixera o que tamén agora acaba de pedir Mari, unha planificación. Non se pode facer todo no mesmo momento, é dicir, pero pódese planificar. Nese sentido, esta Rúa da Ponte é un exemplo claro, individualista e gráfico do que se poñía naquel momento en riba da mesa. Cando tocou debater aquela moción, o concelleiro da área, que enseñounos carpetas pechadas, pero non nos dixo nada dun ítem do que se iba a facer, nin de como se iba a facer, nin do cronograma. Sí que nos alzou un pouco a voz, que, bueno, é o seu xeito de actuar, non sale deso, pero sí que non se nos dixo, mira, temos xa este cronograma feito, sí, somos conscientes, como somos todos os que andamos polo pobo, que hai estas deficiencias, entonces vaise facer isto, ou isto. Ahora, vostede, o alcalde, cando xa na moción do PSOE decía que se lle collera xa do seu programa electoral e que lle daba a noraboa porque o lera, seguimos que o papel contén todo, di usted moi ben e moitas veces, pero falta a planificación de cando se vai facer e eses veciños levan en reiteradas ocasións poñendo encima da mesa o que eles están a sufrir e o abandono que ten esa calle. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Mariluz, ten a palabra. Bo día a todos. Antes de empezar coa moción da Ponte, facer dous comentarios. Xa que presume tanto dos alcantarillados e das beirarrúas de Lalín, a Rúa Ramón Aller, que queda aquí no centro, hai tramos que están sin beirarrúas, e a Rúa P, que tamén queda bastante no centro, está sin alcantarillado. Respecto á Rúa do Ponte, vou ser tamén bastante breves, porque non hai moito máis que dicir, e engadir o que dixeron. É a porta de entrada, moitas veces, para vir a Lalín, vense as beirarrúas totalmente destrozadas, a iluminación está moi baixa e dá unha sensación bastante sucia. Ademais, o camiño que, por exemplo, como detalle, o camiño para a oficina agraria, o camiño que se ve ali, que podería valer moi facilmente de aparcamentos disuasorios cando se vai, a verdade é que disuade bastante de aparcar do outro lado, porque dá bastante medo. En maio, o Grupo Socialista xa pediu explicacións porque os veciños quedaranlle de arreglar por ali e de desbrozar e todo en abril. Seguía sin facerse nada, como dixo María esta semana pasada, e haberá que traer mocións para que así se poida desbrozar e mover a desbrozadora do Concello. Esa rúa dá total sensación de abandono e as beirarrúas están tan mal que a xente acaba caendo, partindo pernas e montando bastantes líos. Faise moi necesario, como comenta o Bloque, que se faga unha actuación integral, xa que non só son necesarios os desbroces, e que se lle dé unha volta a esa rúa para que cando se entre en Lalín non se vexa esa imaxe tan desastrosa da que vos dicides que non existe. Nada máis que dicir. Moitas gracias. Gracias. Turno para Compromiso. Iria ten a palabra.
Ben, perdón. Bos días a todos. Xa adianto de primeiras que o noso grupo vai a votar a favor e falamos dunha rúa importante, dunha vía de entrada e saída de Lalín, pero sobre todo falamos dun espazo que utilizan diariamente os nosos veciños. As deficiencias que recolle a moción, como o estado de algunhas beiras rúas, a falta do acondicionamento de determinados espazos, o estado do rego dos valados, as condicións do sendeiro que comunica coa zona do Mercadona, son cuestións que consideramos que deben ser atendidas. Perdoade. Non falamos de grandes obras nin de proxectos imposibles. Estamos falando de mantemento, limpeza, conservación, pero sobre todo seguridade. Precisamente por iso creemos que non debemos entrar nun debate, como está pasando, de quen presenta a proposta, de quen a denuncia primeiro en determinada deficiencia ou de quen a leva no programa electoral. Se hai unha necesidade e afecta aos veciños, o importante é que se lle dea unha solución. Consideramos acertado que a moción non se limita a pedir actuacións puntuais, senón que propoña unha avaliación integral da zona e unha planificación das actuacións, porque facer un parche nunha beira rúa para volver ter o mesmo problema dentro duns meses tampouco é a solución definitiva. E tamén estamos de acordo que é importante que exista unha comisión e que os grupos da corporación poidamos coñecer que as actuacións que se van a realizar, con que recursos e en que prazos. Nada máis. Gracias. Moitas gracias. Turno para o Grupo Popular. Ten a palabra Pablo Areán. Bueno, bons días a todos. Antes de nada, quero deixar claro que o Goberno Municipal comparte, por suposto, como non pode ser de outra maneira, a necesidade de mellorar a Rúa da Ponte, e así o atestigua que estaba xa no noso programa do 23, e o que non podemos asumir baixo ningún concepto é o relato que intentan montar de abandono e de inacción. En primeiro lugar, o Concello xa mantivo negociacións coa veciñanza para intentar levar adiante non só un parcheado, como pretenden, senón unha mellora integral de toda a rúa. A alternativa que se plantexa permitía mellorar moito en seguridade e en accesibilidade en espacio peonil, pero implicaba suprimir unha das plazas de aparcamento nun dos laterais, e os veciños non o aceptaron. Isto falouse no momento en que tamén se trataba o tema da Rúa do Arenal. O Arenal aceptouse e fíxose. Isto non se aceptou e quedou aí. Iso desarticula a súa intención de facernos ver que temos unha intención de lalinenses de primeira e lalinenses de segunda. Coa nosa proposta, o resultado sería un espacio, como lle digo, de calidade, como que fixemos na Rúa Arenal. E vostedes, que tanto criticaron nesta obra, pois parece que ahora mesmo querense sumar ao carro e que xa lles parece un pouquiño mellor ese camiño. En segundo lugar, a Rúa é parte dunha vía de titularidade estatal, que parece que descoñece tamén a xente do PSOE, que obvia todos os temas de permisos e demais e quere cargar toda a situación da rúa sobre o goberno local. Calquera actuación, por suposto, necesita permisos do Ministerio. Por lo tanto, como poden pedir un calendario pechado tanto uns como outros, cando necesitamos un proxecto viable, un acordo veciñal, unha autorización estatal, un encaixe económico máis ou menos real? Que sucede? Descoñecen todo isto, señores do BNG, ou é que non lles dou tempo a borrar, a correxir a moción do chat GPT e o mismo lles vai o PSOE, que tamén parece que descoñecen todo este tipo de actuacións e de pasos? En terceiro lugar, piden a limpeza inmediata do rego dos valados. Xa está, como ben din, feita pola Brigada Municipal, e tamén descoñecen que fan falta permisos. Por que non se fixo antes? Porque estamos esperando a que cheguen os permisos que necesitamos para facelo e en ter disponibles as brigadas para poder executalo. Chegan tarde. E, por suposto, iso non se executa porque vostedes presenten unha moción agora, porque, como ben saberán, os permisos de Augas de Galicia ojalá non fose así, pero tardan un montón de tempo. En canto ás conexións coa Trigueiriza, varios puntos. As parcelas privadas son privadas. O Concello que fai é solicitarlle polos medios legais aos propietarios para que desbrocen. Ese é o que estamos a facer. E, ademais, para o seu coñecemento, temos encargados xa proxectos para completar a urbanización da Trigueiriza e da cidade de Xardín para que os interesados en construir se poidan acoller a eles e facilitar e abaratar moito os trámites. E unha vez redactados estes proxectos tamén nos poderemos acoller a estes proxectos e ir plantexando melloras segundo vayamos tendo posibilidades. Isto chamase previsión e xestión. E vostedes obvian todos estes pasos previos, procedimentos legais, técnicos, económicos, falan basicamente por non estar calados. A mellora nos últimos anos nesta zona da Trigueiriza foi enorme.
Quizáis a zona de Lalín que máis transformación viviu, con aperturas de rúas, centro comercial, o local social de Carragoso. Non poden decir que eso é Lalín de segunda, esa é un Lalín de primeira, primeirísima, por favor, entendendo que eso, ademais, é unha clasificación que teñen na súa cabeza que realmente para nós é todo exactamente igual, e que o que facemos é plantexar proxectos e melloras para todo o Lalín, o que pasa que hai que executalos por fases, senón é imposible executalo todo ao mesmo tempo. Entón, como resumo, a vía é estatal, houbo diálogo cos veciños, formulouse unha proposta, a limpeza do rego xa está feita, a zona da Trigueiriza é a que máis mellorou nos últimos anos. Estamos traballando en proxectos para seguir mellorando todavía. É dicir, estamos traballando coa veciñanza e co Ministerio, seguiremoslo facendo, e a idea é o exemplo que temos xa na Rúa Arenal ou tamén na Amendua Central co proxecto que xa tamén temos redactado. Ese é o camiño que queremos conseguir para todo Lalín. Votaremos a favor desta moción porque é unha das actuacións que consideramos importantes, pero, por suposto, non aceptamos nada do seu argumentario porque obvia todos os aspectos técnicos administrativos e descoñece todo o traballo que xa temos feito. Moitas grazas. Gracias. Turno para María Fernández, ten a palabra. Bueno, a ver, vostede di que os veciños non aceptaron facer a reforma por culpa dun aparcamento que había aí. Eu, é a primeira noticia que teño deso, non sei que veciños falaron con vostede ou cales foron os que non aceptaron. Comigo, desde logo, falaron bastantes e ningún me falou deste tema. Por outra parte, di o da limpeza dos desbroces que fixeron. Bueno, pois eu teño aquí un escrito de Augas de Galiza no que di literalmente, é do 2025, que o Concello de Lalín é o que ten as competencias para poder facer eso. E volvo a decir, casualmente, cando fixeron foi o venres pasado, despois de que nos sacáramos esta moción. Nin nos copiamos nada, nin facemos nada dese estilo. Simplemente a xente nos solicita que o están pasando mal, que viven nunha rúa na que non están ben, e evidentemente, eu se vivira ali, pensaría o mesmo. Eu vivo na Cacharela e loitamos moito, moito, moito para que esa calle se arranxara. Entón, entendo perfectamente pois a preocupación que teñen os veciños. E a mí non me gustaría vivir nun sitio onde non poida abrir nin as ventanas da miña casa para refrescarme, porque o que me chega non é agradable. Entón, bueno, sigan vostedes nesa liña, que din que vostedes traballan, que os tempos e pouco máis. Volvo a repetir tamén, vostedes levaron esta proposta no libro das pasadas eleccións. Bueno, pois a min daríame realmente vergoña vir aquí a decir que o levei, porque non fixen absolutamente nada. Entón, bueno, por na seguinte, pois volvan a levar, porque, claro, como os tempos son os que son, pois igual, ainda non arranxaron nada tampouco da Rúa da Ponte. Espero que, bueno, con ese voto a favor, que fagan algo. Nada máis, moitas grazas. Moi ben, Mari, pois moitas gracias a ti por a túa exposición. A ver... outra cousa. Sí. A moción non está feita co ChatGPT, de verdade que non é, xa está. Nin co ChatGPT, nin co libro do PP, nin nada. Está feita cunha nota de prensa de fai un ano, e punto. Porque xa que parece que, vamos... A ver se lle temos... Quen abreu aquí o debate do ChatGPT foi precisamente Carbón. Así que cada un que aguante ca súa parte de culpa. Eu non digo que a fixerades co ChatGPT, pero parece. E tamén podemos poñerlle aí outro dito que explicatio non petita, accusatio manifiesta. Así que coinciden varias cousas, pero bueno, é igual, a ver, cada un que utilice o que lle dé a gana, faltaría máis, é unha forma, é unha expresión que temos cada un, o que queira facer a moción con ChatGPT que faga, o que queira facer a outra maneira que faga, eu aí respeto. Con respecto a esta que nos ocupa, a ver, Mari, ti obviamente pois levas menos tempo que a min aquí, eu xa vivín moitas e variopintas situacións nesta casa, e recordo precisamente a da Rúa Ponte. Cando quixemos fazer un plan de mellora de rúas, moito antes que a da Rúa Arenal, a Rúa Arenal xa está feita, moito antes, a primeira que quixemos abordar
é precisamente a Rúa do Ponte, porque era a entrada de Santiago, era unha entrada de referencia en Lalín, entón, pois, bueno, queríamos empezar con calles, e a primeira era a calle da Ponte. Obviamente, os técnicos daquelas, que non me acordo agora o autor do proxecto que íbamos a encargar, que non o encargamos, pero que íbamos a encargar o proxecto, eu citeino ali, citeino para enseñarlle a calle da Ponte. E o técnico díxome claramente, mira, para facer unha actuación digna, a calle da Ponte ten as aceras moi estreitas, e para facer unha actuación digna, para ben ser, había que cargarse os dous aparcamentos. Entón, facer as aceras o doble de anchas e facer unhas xardineiras, poñer algún arbolito, e máis poñer un alumbrado novo, etc. Obviamente, daquelas o alumbrado que era moi cativo, xa o cambiamos incluso que puxemos aquelas farolas tipo Isabelino que pegaban os coches contra elas e pois houve que cambialas agora e puxemos outras últimamente, pero eu recordo unha reunión hai moitos anos, anos 90 e pico, acórdome porque ainda estaba Tuno Valdés vivo e Tuno vivía ali naquela rúa. Entón, fomos Tuna máis eu, máis algún concejal, supoño que Camilo daquelas, e tuvemos unha reunión ali na zona do Montoto cos veciños. Entón, mira, a mí o que me din os técnicos, eu quería actuar en esta rúa, porque é a entrada de Lalín, é a entrada máis importante de Lalín, porque é a que conecta ca carretera de Santiago, e, por lo tanto, pois, era bo facer unha actuación aquí. E dimos técnicos que, obviamente, para que isto quede con algo de dignidade, co que vale levantar todo, había que suprimir os dous aparcamentos. Xa sei que non ides querer, pero polo menos un sí que hai que suprimilo para poder suplementar cada acera nun metro. Eso foi o que lle propuxe. E dixéronme, salvo un ou dous que había a favor, o resto non estaban de acordo con suprimir os aparcamentos. E algún deles, é unha pena que non este Tuno Valdés vivo, porque el foi o que coordinou aquela reunión, algún deles chegou a decir cámbianos o alumbrado que ben nos vale así. De feito, cambiamos o alumbrado. Como digo, agora volvemos a cambiar, puxemos o alumbrado novo, e foi o que se fixo naqueles anos 90. Naquelas tiñamos financiación para facela. Tiñamos a unha persoa en Santiago que cando se pedía algo de Lalín buscaba a fórmula, que se chamaba Pepe Cuña. Eu falei con ele e dixen, mira, vamos facer isto, pero que non nos vai a pasar como no río Pontiñas, que despois de fazer unha brillante actuación da rúa Avenida de Cuiña para arriba, pois tuvemos un problema xudicial enorme, tuvemos un montón de problemas, e lóxicamente, encima, os veciños que protestaban polos terreos foron os grandes beneficiados. Por lo tanto, palabras de Cuiña. Os veciños están de acordo? Se cambiamos as aceras sin máis, sí, pero se ampliamos algo as aceras, non. Bueno, por logo, hai que esperar que maduren. Palabras textuales. E aseguro yo que acerto. E por iso foi quedando. Porque algún día o mellor conseguímolo. Por lo tanto, non é que nós non o teñamos presente nas nosas propostas. A primeira rúa en tratar de facerse nova foi a Rúa da Ponte. Despois viñeron outras, e a Rúa Areal, porque tamén ali saben que hai que ter o visto bueno de Fomento, porque esa carretera non é da nosa propiedade de momento, entón hai que ter o visto bueno de Fomento. E Fomento, por exemplo, acórdome que daqueles fixen unha xestión eu con José Manuel Piris, que era o xefe territorial de Fomento, e díxome, se se quita un aparcamento, podemos dar visto bo, se quitas os dous, non. Se deixas solo unha carretera, porque ali solápanse a Nacional 525 e a Nacional 640. E ten que quedar polo menos un aparcamento para se ven algún transporte especial e tal que non tiña que subir a acera. Eso foi o que me dixera. Entón, obviamente había que como mínimo suprimir un aparcamento. Como mínimo. E os veciños daquelas non quixeron. E a cousa xa digo, eu creo que algún día ao mellor podemos propoñer, de feito, nós na noso programa electoral, por iso yo dicía, eso había leído, e vai textualmente reurbanización e humanización da Rúa da Ponte a Corredoira. Vai aí, entre outras, non? Por lo tanto, nós sabemos que iso falta por facer, e querémolo facer, pero querémolo facer parecido ao que fixemos na Rúa Arenal. Na Rúa Arenal, quitamos a mitad dos aparcamentos. Quedou bastante ben, porque quitouse a mitad dos aparcamentos,
A Rúa Arenal, a diferencia que é enchísima, porque os aparcamentos puderon quedar en batería, pero na Rúa Ponte eso non se pode facer. Ali non podes poñer aparcamentos en batería que non collen. Sí, bueno, hai unha parte na que se pode actuar máis, pero o problema é que aqueles terrenos, unha parte deles non sei ni siquiera se é privado ou é de Fomento. Pero, en todo caso, Fomento daquelas, hai 20 anos, dixéranos, se se suprime un aparcamento, podemos chegar a un acordo. Se se suprimen os dous, non, porque quedaría solo o vial sin poder aparcar nada, bueno, xa non o querían os veciños tampouco, quería o vial sin poder aparcar nada, e que se ven un transporte especial, polo menos ao haber un aparcamento, pois podes ir por encima do aparcamento para ese transporte especial. Ese é o que nos habían dito. Por lo tanto, nós non descartamos, ni moito menos, fazer a Rúa Ponte, pero cando poidamos, eu non lle podo poñer data agora, porque despois se poño data, sempre vostedes me recriminan. Eu non lle vou poñer data, pero canto poidamos, nós vamos lle votar a moción a favor, porque entendemos que fai falta arreglala. Como lle dixen antes, foi a primeira que quixemos arreglar, pero non foi posible. Se non estaría arreglada a día de hoxe, solamente suprimindo un aparcamento. Vamos suprimir un aparcamento, facer as aceras 1 metro máis para cada unha, collendo un aparcamento, puñemos farolas novas, facíamos alcantarillado novo e puñemos a acera nova. Sería unha calle que estaría feita nos anos 90, a finales dos 90, que foi cando fixemos aquilo, o sea, hai agora 20 anos. E iso é o que a realidade e a verdade absoluta sobre a rúa, como se chama, sobre a rúa Ponte. E mira unha cousa, sobre que gracias á súa moción mandamos desbrozar aquilo, eso non é certo. Mire, ese é como se vostedes nos empezan a criticar ahora que non hai solo industrial, cando mellor en 15, 20 días empezan as empresas adjudicatarias a facer a cuarta fase. Claro, é dicir, home, tuvemos que facernos unha moción para que eso sexa así. Home, sí, poden facer unha moción con algunhas cousas que van no programa electoral, obviamente non nos vai dar tempo de facelas, nos imos facer, pero outras moitas esperamos facelas. Por lo tanto, teñan en conta, e nós vamos votar a favor, pero teñan en conta que eu non lle dou data de iniciación. Entre outras cousas, o que vou a facer é, cando o antes que poidamos e tal, vamos facer unha reunión cos veciños para ver se o que pasou hai 20 anos siguen empeñados, porque eu digo unha cousa, ali se non conseguimos suprimir un aparcamento e ampliar as aceras, non se dá feito o que eles queren facer, porque non nos colle nin... Dese conta que agora, cando abres unha calle, tens que ter alcantarillado, que Fomento non cho deixa levar. Fomento puxonos un montón de pegas na Rúa Arenal porque nós queríamos meter o pegado á rúa, no que é a trama de circulación, queríamos meter por ali un dos tubos, o de pluviales concretamente. E non nos deixou. Non nos deixa meter o alcantarillado por baixo onde pasan os coches. Non nos deixa meter. Temos que meter todo polas aceras. Entón, quere dicir que ao non deixar o meter polas aceras, teria que ir separación de pluviales e fecais. Tiña que ir un tubo de fecales, outro tubo de pluviales. Poñer a tubería de auga, que, por certo, está metido a tubería de auga, que non nos costaría nada, porque está metido no convenio, na actuación que propón a Coadeza, poñer a tubería nova polos dous lados, está previsto, pero claro, eu non quero reventar aquilo para poñer só a tubería, quero preparar todo. Pero nós que acera que temos, os servicios que hai que meter, mira, hai que meter unha caixa para o tema telemático, hai que meter a traída de augas nova, hai que meter depuración e hai que meter pluviales. E todo iso non pode ir encasquetado así un ao pé do outro, teñen que levar unhas separacións mínimas que exixen os proxectos. Por lo tanto, facer a infraestructura de baixo terra, que a nos gusta nos facer as cousas baixo terra igual que por riba da terra. Por riba da terra vense máis, pero por debaixo da terra tamén nos gusta facer. Facer a infraestructura coa baixa da terra, pois Fomento non nos deixa meter ningún tubo no que é a capa onde vai a rodadura, non nos deixa meter. Por lo tanto, eu volverei ter unha reunión con eles e, obviamente, a condición ten que ser que o que lle propuxen hai 20 anos que nos deixen cargarnos un aparcamento. É certo que quedan menos aparcamentos. Faremos algún disuasorio, como di vostedes, hai ali onde fazer algún disuasorio, pois farémolo, e quedará solo un lado. Pero a acera hai cancheala para que collan os servicios dentro das dúas aceras. Por lo tanto, sin máis, pasamos a votalo. Votos. Poden votar. A ver, Paz tuvo que ir anda con tema de rehabilitación. Tuvo que ir ao ambulatorio, que anda con tema, tuvo unha caída.
botarlle a culpa ás aceras, que eu non acera. Tamén caíches. No, perdón, ela non caeu nunha acera, ela caeu aí un tanque de tormentas. Tropezou. Quen caeu nunha acera foi Marisa. Marisa tamén ten a mesma luxación ca Maripaz. Votos emitidos 20, apróbase por unanimidade. O punto siguiente, como é a dación de conta do informe, pois o que facemos é votamos a urxencia e deixámoslo así. É o que me día técnico. Se non eu retiraba, pero dice que unha vez que o debatimos que hai que votar a urxencia. Entón, votamos a urxencia. Debo ser. A técnica me refiro á secretaria. Da igual. Queda aprobada a urxencia. Rogos e preguntas. Dou a palabra. Empezamos por... Tere, ti tes algunha? Veña, empezamos. Pasadelle despois aos técnicos. Sí. No, eu son rogos concretos, as preguntas mandoas por escrito despois. E o rogo é para que bueno, se teñan conocemento e a razón da inseguridade que hai nas rúas e as caídas nas aceras. Estes días, non sei se vos fixeron chegar que se resbalan nos pasos de peóns. Sí, estamos neso. Vale, entonces eu rogo que... Estamos analizando o tema a pintura, pon que cumple, que todo o requisito, pero ímolo comprobar porque a pintura, xa cando a min xa me chamaron na semana pasada. Entón, pois, resulta que a pintura pon que é especial precisamente para os pasos de peóns. Pero, claro, non se pode resbalar. Exacto, entón, por eso... Andámoslo mirando para comprobalo e ver como damos feito e incluso dicir a da pintura que, bueno, que veña a comprobalo ela, se quere. Non. Pero son consciente de que se resbala. O rogo é que se lle dé a prioridade. O outro rogo é que, por exemplo, que xa quedou aquí encima da mesa a preocupación que temos toda a bancada sobre o tema da auga, entonces, pois eu creo que volvo rogalo aquí, que en vez de ter información a posteriori, pois poder participar pois nesas mesas. E o outro rogo... Pero en cal mesa? Porque non hai ninguna mesa constituída. Vale, pero ti vas a reunións, hoxe informáchenos que ibas ter outra Sí, reunión. eu cando teño unha reunión xa vos avisarei, porque vai depender como vai a cousa que a Xunta de Galicia, con Augas de Galicia, máis que a empresa, e máis que nos faga a auditoría. E unha cousa son as mesas técnicas ou políticas, neste caso, para ser concretos, e outra cousa son unhas mesas de seguimento dun contrato, que era o que eu me estaba referindo. Despois tamén rogo, porque trouxemos aquí xa fai tempo, trouxo o Goberno, que para que Lalín, foi a xustificación que dou o concejal de área naquel momento, para que Lalín tuvera os accesos aos aparcamentos privados que pedían o parking iguales, pois que se iba a pasar a proceder a pagar eso e que se iba a facer desde o Concello. Bueno, pois agora, como se levaron actuacións nos accesos aos parkings e se puxeron vallados para acceso en algúns parkings, pois que eso se faga extensible, ese pintado e esa protección para que non haxa aparcamiento, pois a todas as zonas e se faga despois de facer un estudio riguroso de eso. Grazas. Iso vai ser o que diga un noso técnico en cada caso. Pois claro. Que irán ali. Mais preguntas? Carbón te dá a palabra. Sí, un rogo e unha pregunta. Que nos trasladan dos veciños de Lalín, que por riba non son militantes do BNG, por tanto me alegra máis todavía. Eso non o sabes ti, Non, eu coñezo... Eu noso non o sei. E levo moitos anos no choio, A ver, nós temos 3 cifras de militantes, pero non nos coñezo a todos tampouco, pero sei que estas dúas persoas non son militantes. E me alegro que nos fagan este rogo e esta pregunta. O primeiro rogo é que rogan ao conxunto da corporación, tanto o goberno como a oposición, que sexamos responsables con o noso cargo e que tratemos as persoas, ao conxunto da ciudadanía, con respeto. A segunda pregunta que nos fai un veciño cal é o futuro do parque canino da estación de autobuses, que vai pasar con el, se vai seguir pechado ou se vai redefinir o seu uso, se vai utilizar para outra cousa. Esta pregunta, verdad? Sí, esa é unha pregunta.
O rogo é que respetemos a cidadanía. O rogo é que o consulto da corporación estamos responsables con os... Eso dáse por feito. E a pregunta cal é? A pregunta é cal é o futuro do parque canino? Cal é o futuro? Que se vai seguir? Eu xa dixen que ali non hai ningún parque canino. Houbo. Pero se pode facer outra cousa, porque ali hai luz, porque eu vexo desde a mañá por día. Teres o pechado, non sei. Queremos facer aquilo. Queremos facer algo. Enfrente onde van as viviendas sociales, e ao mellor tamén ofertamos eso para viviendas sociales. Non fagades máis casos. Non fan falta vivienda social? Era broma. Vale. Era broma. Preguntas do SOE. Mariluz, ten a palabra. Espera un segundo. Eran dúas preguntas. A primeira era preguntar, que xa fixo Tere, se sabía desa problemática que estaba habendo nos pasos de peóns. Entonces, bueno, pois dase por contestada. E a seguinte é sobre que está ben pedir que os veciños e veciñas limpien as fincas, pero o Concello, desde logo, debería tamén dar exemplo. Preguntámolo porque queremos saber cando teñen previsto limpar as fincas da propiedade do Concello que están na Trigueiriza, porque hoxe, a 1 da tarde, siguen sin estar desbrozadas. Máis que nada para prevenir incendios e para a seguridade. A que finca se refere en concreto? Porque Camiña de Cruces, a primeira, non, segundo camiña de dereita. Aquilo é a Trigueiriza? Pero son privadas. Non, hai unha que é do Concello. A ver, aquilo é un área de reparto. A ver, aquilo é un área de reparto que... A ver, aquilo é un área de reparto que empezou e nunca acabaron porque fundeu polo medio. Entón, agora parece ser que están en viso de solución, polo tanto, aquilo é privado, Mariluz. É privado. Aquilo é privado. Aquilo nós temos ali unha parcela, nós ali temos unha parcela que é nosa, que é cesión ao Concello, pero obviamente vai se materializar cando funcionar a área de reparto. A área de reparto, en teoría, según me informaron a min, parece ser que chegaron a un principio de acordo. En canto que cheguen ao principio de acordo, teñen que acabar de facer aquela rúa que está a medio facer, menos de medio facer, que teñen as farolas postas e máis está marcada, e despois facer a entrega ao Concello, e nós encantados. Nós, no que poidamos, vámonos a axudar, porque nós o que queremos é que esa área se que execute. Vale. E que no mapa, no plano, pon que vosa. Sí, pero ese o problema é que ali... Ás veces, cando non queda máis remedio, botámonos unha mão, facémoslo xa nós, porque non queda máis remedio, pero claro, temos que cobrar aos propietarios. Xa non pasaba eso. Si, esa área de reparto está parada, era ahora o que me dicen a min os propietarios, é que teñen un principio de acordo, e que, en teoría, pois, que van dar pa diante. Mais preguntas? A ver, Mario, no, pero vamos por orden. Mario e depois Alba. Non se está grabando. No servicio dos baños do Lalín Arena. Sí, hai un aseo que ten un letreiro que pon pechado temporalmente. Ese letreiro é cambiado, poñer pechado definitivamente. Porque non... Que leva máis dun ano con ese que ten. E a pregunta é... Pero que ten ese que ten? Ti saberás máis que andas por ali diario. A pregunta, se ten unha avería tan grande, que é imposible repararla, cando se pensa reparar, porque, insisto... Mirarémolo. Leva un ano por O mellor igual que do o cartel, porque o baño utilizas ou non? Non, está pechada a porta, está precintada, por lo cual non se pode usar. Pero ese non hai outro lado, sería necesario utilizalo, tería uso. Hai outros dos, pero non sei porque está tanto tempo, non se pode arranxar todo. Non o sei, non che podo contestar aquí, non che podo contestar aquí. Vale, Alba. Espera, perdona, Alba, tranquila. Tiño Mariluz, é que monopolizou Mariluz todo. Porque depois botamos a bronca. Eu é simplemente porque desde as 9 da mañán hai veciños en Xaxán que están sin auga, hoxe. E acabo de preguntar se xa teñen outra vez e siguen sin auga. Non é toda a parroquia, pero sí que afecta a máis dunha casa, a máis de dúas, a máis de tres. Entón, non sei se supoño que será unha avería, ao mellor que están facendo ali algo, porque a auga nos depósitos haina, polo tanto, se non hai ali... Quero pensar que sí, que non só será para 10 ou 15... Pero iso ocurre moitas veces cando hai cortes, pero ao mellor é por unha avería. Pero eu se estou na miña casa e non teño auga desde as 9 da mañán, moléstame. É que non se diga que hai unha avería... Normalmente solen ser cortes por averías ou por ampliación de rede ou calquera cousa.
Bueno, pois que si sabemos que vai a ser para largo, que se lle avisa a estes veciños ou que se faga algún comunicado, porque tampouco saben se vai a ser para 10 horas, para 5, para 4 ou para 2. Para 2 xa non foi, para 4 tampouco. Entón, que se lle diga algo. Moi ben. Aclarar que tes contra os desexar. Que conozco o sitio, non? E tamén conozco quen lle dixo a Alba. Pero comprobarás que non somos sectarios, verdad? A que sí? No, claro que non. Vale. Claro que non. Así me gusta, claro que non. Fixen un traballo de indagación e pregunteille tamén a xente que non... Pero tes claro que non somos sectarios, Calvo. Eu xa que estamos así nun tema distendido tamén pedirche que cando organices algo desde o PSOE que non contraprogramedes ao goberno. Hai moito que facer. Pero que? No tema do eclipse, andivestes tocándonos o navizo como si fora, é dicir, eu creo que contraprogramar o goberno é, a ver, no, mira, pensas que ao mellor pensas que nos faz un fillo de madeira, non paso. Evidentemente, o Concello de Lalín xoga noutra liga organizando eventos, e eu estou moi de acordo, e máis, fixenlle promoción ao Concello de Lalín e ao evento do Altar do Sol na TVG, que non se diga que non promocionei os dous ese día pola tarde, e puxenon nas redes tamén. Para que vexas a TVG, que ás veces ainda cuña discute ali na TVG. No, esa porque se equivocaron, porque non sabía quen era. En vez de entrevistar ao alcalde que fixo o evento grande, que foi o mellor de Galicia, por certo, dito por Starlight, o mellor de Galicia, dito por Starlight, en vez de entrevistar ao alcalde, entrevistan a jefa da oposición, a jefa. Porque non sabían. Eu entrevistei, a min fixaron unha entrevista con unha veciña de Lalín. Pero promocionei. O sea, a televisión, como lle chaman ustedes, a tele PP ou non sei como, ven a Lalín e non entrevista ao alcalde nin ao concejal de Cultura, senón que entrevista a concejala líder do PSOE. E a concejala do PSOE fixo... Claro, a concejala do PSOE fixo promoción dos dous eventos, que organizaron vostedes incluído, pero que está ben, ora fora bromas, que está moi ben que se organicen cousas deste tipo nas aldeas tamén, e jová, que ao final unha comunidade de montes, unha asociación de veciños que fixeron unha organización moi bonita e que estuvo moi ben. Por eso que digo que eu non desmerecín ninguna das dúas. Aí non entro. Ti cando queiras contraprogramar, dille a Tobi que non hai problema ningún, vale? Que dille que non hai problema ningún. Cando nos organizamos un acto, organizar outro ali no Carrio, nos estaremos encantados sempre. Rafa. Por eso digo... Sí, a ver. Se me permiten, por favor. Bueno, primeiro, o concelleiro prexubilado felicita a nova xefa da oposición. Eso vaya por diante. Non, home, non. Primeiro... Saben que teño o ego desatado, xa que esas cousas non me gustan. Pero bueno, a ver, está previsto para as próximas festas de Lalín os chamados puntos violetas. En esta edición que ten habido outras edicións, quero saber se hai previsto para estas festas de Lalín. Creo que hai sempre, non, Begoña? Sí, hai no sempre. Perfecto. E tamén se está arranxado xa a día de hoxe, porque temos unha polémica casi milenaria, tamén nos pasou aos que estivemos no goberno cuatripartito cos feirantes, se a día de hoxe está todo arranxado ou vamos a estar como todos os anos, incluídos nós, con problemas cos feirantes. Bastante avanzado de feirantes na mesma frase, el igual a problemas potenciais. Digo yo por experiencia, pero... Como? Que decir bastante avanzado e feirantes na mesma frase é igual a problemas potenciais. Que é así, claro. Vale. Terceiro, cando ten o Concello, cando calcula para poder informar a veciñanza? Estou pedindo información oficial, porque todos temos recursos para preguntar telefónicamente en este pleno, para ter 24 horas de servicio de policía municipal en este Concello, porque se van a incorporar novos policías e gustaría saber cando lle podemos decir á veciñanza que van ter 24 horas deste servicio. Despois, se convoca unha manifestación de apoio aos ceutís, que eu agardo estar ali en apoio da población de Ceuta. Eu quero saber se ao goberno lle parece ben estendela tamén en protesta contra os fascistas que impiden o paso de alimentos a xente realmente necesitada, como aconteceu onte nas rúas de Ceuta. Se se pode estender esta convocatoria tamén contra este tipo de fascistas que fan este tipo de cousas. Para rematar, e desexándoles a todos que teñan un bo mes,
e que seguramente creo que non temos pleno antes das festas de Lalín, non? Me parece. E despois, o venres despois das festas. Sí, por eso. Non sei se teremos, agora que o dis, non sei se teremos que cambiar o pleno, porque as comisións son o lunes das festas, entonces o venres facemos o venres anterior, facémoslo como ano pasado, entón. Vale. O venres ou o martes. Vale. E para claro. Pois temos que fazer o lunes, cambiamos as comisións. Perdón, o venres. Bueno. Vale. E para rematar Aínda que o venres é que o venres temos que facer polo medio da tarde. Sí. Vale, pois facemos como chupinazo só les será ás 8, non? Eu teño un acto de Inaxos tamén. Sí, pero este ano vai ser antes. Pero lo teño a mediodía, vamos. Remato, se me permiten, como é tradición, unha pregunta, unha cuestión que non entendín, que vi unhas fotos estes días das reunións que non entendo que facía, con todo o respecto cara a él, o asesor de deportes do Concello na reunión que tiveron da mesa d'agua. Vino ali unha foto e se me poden explicar o papel do asesor de deportes en esa reunión. Nada máis, moitas gracias. A ver, o asesor de deportes, igual que tanto César como Pincho, como Pepe Iglesias, poden estar en todas as reunións que eu estime que deben estar. Se tiña un papel concreto, e que o Lalín Arena daba un consumo de auga bestial, entón houve que mirar que pasaba, e resulta que antes do contador había un pequeno problema, e logo dentro había, debaixo da terra, había unha fuga tamén, pero esa non foi a que deu o problema, pero sí que había unha fuga dentro do Lalín Arena importante e que se solucionou. Pero o Lalín Arena non foi o culpable de que quedara a Lalín sin auga, simplemente que houve unha fuga. Ben, levantamos a sesión. Moitas gracias. Alba, non lles consta a empresa